boas tardes. Boas tardes. Benvidos e benvidas ao museo nesta xornada que celebramos organizada pola Fundación Castelao coa colaboración da Secretaría Xeral de Política Lingüística, a cuxo secretario xeral agradecemos moi especialmente a súa presenza xa aquí e, por suposto, o vicepresidente da Deputación, unha xornada que dedicamos a falar sobre esta obra emblemática do pensamento político de Castelao, ¿no? Que se conserva ademais o manuscrito desta obra, conservámola aquí no museo desde o ano 81. Quero agradecer especialmente a Fundación Castelao que pensase en celebrar esta xornada aquí, que podemos decir que o lugar onde se garda este exemplar, como ao resto da colección Castelao, da que logo falaremos, por vontade propia do propio Castelao. E o museo, sábeno todos, ten un decidido compromiso en favor da difusión e do coñecemento da figura de Castelao. Por suposto, a Fundación tamén, penso que ninguén mellor que nós, non, para coller este lugar e para xuntarnos aquí. Non me vou estender moito porque vamos a falar toda a tarde largo e tendido sobre o tema, pero quero agradecer aos ponentes que participan hoxe: José Manuel da Silva, Natalia Crescente, Miguel Anxo Seixas, e logo faremos unha mesa redonda que estará moderada por Diana Santiago, da Fundación Castelao tamén, que remataremos coa visita guiada á exposición temporal Castelao, retorno a Galicia 1984, Xan Carballa, fotografías, que estará guiada precisamente polo comisario da mostra, Enrique Acuña, e o propio autor do reportaxe fotoperiodística. Sin máis, paso ya a palabra a non sei se a Miguel Anxo. Sí, cerrarán vostedes. Boas tardes, gracias por virdes. A Fundación Castelao agradece a colaboración tanto de Política Lingüística como da Deputación, e creemos que todo o que se lle faga a Castelao sempre é pouco. É moito que lle debemos. Está ben nomeado este museo co seu nome. En Santiago mesmo hai unha rúa que se chama Sempre en Galiza. Creo que Sempre en Galicia merece moitos máis traballos dos que hai. Creo que era oportuno aproveitar a exposición, que se podemos ver despois, comisariada por Acuña, dos retornos de Castelao, situado tamén un pouco cos precedentes e ese contexto para entender. Entón, a nosa obriga e o noso deber con Castelao, que é unha figura que tanto lle debemos, sempre vai ser escasa e sempre estaremos en débeda con home a quen tanto lle debemos. Dende o Estatuto de Autonomía a mesmo a realidade que temos agora deste propio museo ou dun Parlamento galego. Moitas gracias. Bueno, eu moi rapidamente dicir que conmemoramos o 80 aniversario do Sempre en Galiza e que o manuscrito original o temos aquí no Museo de Ponte. Quero agradecer, por suposto, Política Lingüística, por suposto, todo o personal do Museo de Pontevedra, que está traballando arreo, facendo cada día máis e máis eventos culturais para o disfrute de todos os pontevedreses e toda a xente que se queda acercar, e máis cousas que ainda vamos facer, sobre todo a Fundación Castelao. E quero facer unha brevísima reflexión: que sería o Museo de Pontevedra sen a figura de Castelao? Todos o podemos imaginar. Castelao non só nomea este edificio, sino que unha parte fundamental do noso museo. Que sería da cidade de Pontevedra sin a figura de Castelao, ou da propia Galicia sin a figura de Castelao, que é unha figura completa e que completa toda Galicia, e que sería do idioma galego sin a figura de Castelao? Por lo tanto, non hai nada máis importante que a figura de Castelao, e por iso o Museo de Pontevedra e a Concepción de Pontevedra non só colaboran neste acto, sino en todos aqueles que se poidan producir, ou todas aquelas propostas que teñan que ver con isto.
repito, agradecer a todos estas jornadas, creo que son enriquecedoras para todo el mundo, y desde la Diputación vamos a seguir trabajando, colaborando e ainda mejorando esta colaboración tanto con Fundación Castelao como con Política Lingüística, como para seguir comprometidos con o que a cultura na nosa cidade nos moitas gracias. Pois moitas grazas, Rafa, e o vicepresidente da Diputación por deixarme pechar esta mesa de apertura das xornadas. Por suposto, saudar tamén a gestiva, a directora do museo, a Miguel Axo, sei que se o remande por o Pablo da Fundación Castelao. E, por a nosa parte, pois constitúe unha delicia ver como a Fundación de algún xeito pois retoma estas xornadas técnicas culturais sobre aspectos concretos da complexa vida e obra de Castelao. Hai que lembrar que Castelao, además de ser pois o vieiro, esa gran figura da Galicia contemporánea que de algún xeito deseñou pois o que hoxe coñecemos como a estrutura política do galeguismo e do nacionalismo moderno, foi ademais unha persoa cunha vida moi diversa, moi interesante, moi resultado da historia da historia de Galicia, de España inteira, dos complexos anos que lle tocou vivir. E todo iso pues, dá pea que a Fundación, igual que moitas outras fundacións do autor, pero se cando un pouco máis a Fundación Castelao, pois teña moitísimos matices sobre os que traballar, moitos deles xa tratados, outros seguramente que non, outros que podemos observar de distintas ópticas, non? Pero cando falamos do Sempre en Galiza, dos 80 anos do Sempre en Galiza, estamos, pois claro, tocando a fibra do que é o periplo, o ideario político, cultural, o pensamento de Castelao, ainda por riba unha obra, como digo, que abrangue unha década na que a Castelao lle pasaron moitísimas cousas. Bueno, a Galicia lle pasaron moitísimas cousas. Castelao empeza a escribir esta obra no ano 1934, se me olvido, e publica no ano 44, xa exiliado en Buenos Aires. Pense o que pasou en todos esos anos, o que pasou a Castelao, o que pasou respecto tamén a súa forma distinta de ver as cousas, no? Por o medio, ben, os últimos anos da República, a guerra, a posguerra, Cuba, Estados Unidos, Rusia, e por fin a Galicia ideal, no? Buenos Aires. Isto levanos a que Sempre en Galiza, ademais do seu interesante contido, sexa unha obra complexa. Calquera persoa que se chegue a ela, a calquera das edicións críticas que existen, ou a calquera estudo sobre esta obra, eu casi me atrevería a decir que estamos ante unha das obras máis complexas do galeguismo moderno, porque non chega con entender o que se Castelao deixou escrito ali, e que hai que entender o que está dicendo que Castelao, moitas veces casi falándonos en clave, ou falándonos con, bueno, non vou parar eu a analizar isto porque voces moito máis autorizadas que a miña van facer desta mesa nesta xornada, pero desde logo estamos ante unha obra que é un crisol da cultura galega, é unha mostra do que é a Galicia moderna visto polos ollos por o tempo de Castelao, e que eu creo que é abordable unha e mil veces a súa análise, porque cada adxetivo, cada palabra, cada liña sempre entraña un contido novo, a polisemia moitas veces das súas palabras, das súas frases fan que sexa unha obra, como digo, complexa, complicada, porque hai que dicirlo así, e tamén unha obra de que Castelao mellor punteiro, e iso leva a que da Xunta de Galicia, do Goberno Galego, coa Deputación, o Museo, a achega de que desde un punto de vista científico, desde un punto de vista do rigor, teñen as persoas que hoxe van falar aquí, sempre con carismo desa fundación, que é a Fundación Castelao, un buque insignia da nosa cultura, por fai que teamos que estar aquí apoiando, dar insignia desexándoles a todas e a todos con unha boa xornada de estudo, e que o todo canto aquí na Quisaia, pois poida botar luz sobre esta inmensa, titánica e complexa obra de Afonso Daniel Rodríguez Castelao. Parabéns ao museo, porque este é o gran templo da obra de Castelao, así o dixo el, así o dixeron as persoas que alrededor del lle deron esa protección, ese soporte durante a súa vida, despois tamén da súa desaparición física, e o Museo de Pontevedra, pois é esa, dentro da miña Pontevedra, como eu chamaba, pois é o gran templo, digamos, do saber de Castelao, polo que nos parece máis que acertado que a Fundación e as institucións que agrupamos esta xornada decidisen facelo aquí, porque
dicía brevemente na miña presentación de hai uns minutos, quero comezar por agradecer a Fundación Castelao tamén, ademais de a celebración, de pensar na celebración esta xornada, en invitarme a intervir nesta xornada que, como se fala, conmemoramos o 80 aniversario da publicación en Bos Aires de Sempre en Galiza. Nesta charla que vou a empezar agora, tratarei de resumir o longo e complexo proceso de incorporación da colección Castelao ao museo, especialmente a do conxunto das súas obras do exilio, entre as que se inclúe o manuscrito de Copensamento en Galiza, que foi o título que en orixe o autor pensou dar a obra que finalmente sería publicada co título de Sempre en Galiza. Na actualidade, a colección de Castelao conservada aquí suma preto de 2000 obras plásticas, entre óleos, augadas, debuxos, cartéis, grabados, das que unha importante selección se exhibe nas dúas salas monográficas que se dedican no segundo andar deste edificio a figura de Castelao. Uns orixinais que, xunto coa súa biblioteca, os manuscritos, documentos, fotografías e obxectos personais, permiten descubrir que estou con un catarro forte, teñen que perdonar a miña voz e a sequedade un pouco da voz, pero bueno, quero dicir que ademais das obras plásticas da biblioteca, os seus documentos, fotografías e obxectos, permiten descubrir a figura de Castelao, a poliédrica figura de Castelao desde todas as campos da creación plástica, arte, literaria e política da figura, ¿no? Preguntaránse por que se reúne todo isto en Pontevedra. Pois non é allea a esta circunstancia que Pontevedra, como ben decía o secretario general de Política Lingüística, fora fundamental na súa biografía, que chamaba el sentíase Pontevedra, chamaba lle miña Pontevedra, ¿no? Inda que fora de Rianxo. Que aquí reside desde xaneiro de 1916 ata xullo 36, nos que foron os 20 anos cruciais da súa existencia. Tamén pola súa estreita vinculación co museo desde a súa creación, onde xa desde 1932 se exhibían 11 das súas obras. De feito, foi o seu desexo expreso que aquí se reunise o conxunto da súa obra. Depositaria desa vontade foi a súa dona Virxinia Pereira, cuxa determinación por facer realidade os desexos do seu home foi determinante para a configuración definitiva da colección Castelao no museo. Disto mesmo fala Virxinia xa en abril de 1951, pouco máis dun ano despois da morte de Castelao, nesta reveladora carta que lle envía a Valentín Paz Andrade. A súa obra artística ten que ser salvada e respetada. A derradeira disposición do seu autor recálame que pasa a ser patrimonio da súa dourada Galiza. Esta mayúsculas figuran na propia carta. E esta disposición hai que acatala e cumplila hasta por enriba da mesma lei. Vexan, pois, por favor, o modo de acadar as cousas que anden espalladas e depositalas no museo, onde xa está unha boa parte dos seus traballiños. Volve a escribirlo tamén a Otero Pedrallo, donde di que unha promesa expresa que lle fixo ao seu home que vai a facer todo o que este na súa mão para facer, a bofe que o fixo. Quero dar un pouco a contexto da vida de Castelao cando chega a Pontevedra no ano 16, para entender un pouco como se crea nel ese pensamento, ¿no? En 1916, cando chega a Pontevedra, acaba de abandonar a Medicina, chega para facerse cargo dunha plaza no Instituto de Estatística, pero era xa un recoñecido artista. En 1909 gañara a medalla de ouro na exposición de arte galega celebrada en Santiago, con obras de unha estética regionalista do tipo deste Cego de Padrenda que temos aquí no museo, pero sobre todo quixérase moi coñecido por obras
como pola súa faceta como dibuixante humorístico, que en que aparecían os seus dibuixos en revistas como Vida Gallega ou periódicos como Mi Tierra, e en a que vemos xa as características que serán constantes do seu estilo, pero non a temática, porque aquí ainda ten unha visión costumista idealizada de Galicia, unha visión que enseguida vai a rechazar, e que sabemos que en 1915 xa mudara cara a outro tipo de representación. Xa no ano 15 gaña unha terceira medalla con este tríptico de Cuento de Ciegos, e fora tamén moi destacada a figura de Castelao pola súa participación no Salón de Humoristas. Vai a ser en Pontevedra donde se experimenta o definitivo cambio ideolóxico cara ao galeguismo do autor, incorporándose no 16 nas Irmandades da Fala e apostando xa por unha arte comprometida que se vai a reflectir nas súas conferencias sobre arte e galeguismo, na creación dos debuxos do álbum Nós, e tamén na propia creación da revista Nós, que nace en Pontevedra tamén no ano 20. Será tamén aquí onde Castelao se converta en el líder indiscutible do galeguismo e do nacionalismo galego, nuns anos con unha intensa actividade política que culminará coa aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia no ano 36. Nada máis chegar a Pontevedra, vaise a integrar nos círculos faladoiros intelectuais, entre eles o Club Carepas, que era unha agrupación que tuvo unha importancia trascendental na vida cultural pontevedresa, cuxos participantes socios van a promover e participar ao longo dos anos 20 en iniciativas tan importantes para a cultura galega como o Seminario de Estudos Galegos, a Sociedade Coral Polifónica no caso de Pontevedra, a Misión Biolóxica de Galicia e a propia creación do museo. Ademais de Sánchez Cantón e de Iglesias de Vilarella, formaban parte dos Carepas este personaxe fundamental, clave do nacionalismo galego e iso vertebrador do grupo Nós, que foi Antón Losada Diéguez, con quen Castelao vai a aprofundar a súa relación tanto intelectual como personal cando Losada chega a Pontevedra no ano 19 para facerse cargo da Cátedra de Filosofía no Instituto. Losada reunía na súa casa da Plaza do Teucro unha tertulia na que participaban tamén alumnos seus, como por exemplo Figueira Valverde. Será ali onde no ano 1922 nace a Xuntanza de Estudos e Investigacións Históricas e Arqueolóxicas, un grupo de traballo que está considerado o precedente do Seminario de Estudos Galegos, nos que Castelao vai a participar como dibuixante. Será precisamente este grupo o que, en vistas da parálise na que entonces se atopaba a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, diríxense ao seu director, Castro San Pedro, para tratar de revitalizar a labor da sociedade. Desta maneira, Castelao comeza a colaborar como dibuixante da Sociedade Arqueolóxica, tomando a remuda do que fora o seu último dibuixante arqueolóxico, que foi Federico Alcoberro, a quen ademais el tamén sustituíra no Instituto de Pontevedra como profesor de debuxo tras o falecemento de Alcoberro. E a esa época pois pertenecen debuxos como estes que fai do Mosteiro de Acebeiro no ano 24. Pero ademais de como debuxante, vai a participar tamén na recuperación de elementos patrimoniais para que a súa conservación na arqueolóxica. Entre eles, por exemplo, este lintel con unha escena de pesca que la atopara nunha casa mariñeira de Rianxo e que entrega para a súa conservación na arqueolóxica, ou desta estela galeco-romana que la atopara formando parte dun portelo en Onfande, como aí a plasma nun apunte que fixo dela no seu emplazamento orixinal, e que tamén sería entregada no ano 28 á arqueolóxica. Ambas as dúas pezas hoxendía pois atópanse tamén no museo. Neste ambiente vai nacer en decembro de 1927 o museo, que
con Castelao, profundamente implicado no seu enfoque fundacional e formando parte como vocal do seu primeiro patronato. Gran amigo de Sánchez Cantón, entón o director del Museo del Prado, é verdadeiro ideólogo e director na distancia do recén creado Museo Castelao, como evidencia a abundante correspondencia entre eles que se conserva aquí no museo, vai a participar directamente con el na planificación, rehabilitación da Casa Castro Monteagudo, a primeira sede do museo. Tamén o fará nas montaxes das primeiras salas e nas diferentes tarefas previas á súa inauguración o 10 de agosto de 1929. Ademais, a él se debe tamén a idea de convertelo nun gran museo de arte galega, na que se mostrasen non só as pegadas do pasado, sino tamén o que estaban creando os xoves artistas galegos. Así, en decembro do ano 31, vai a facer un depósito de unha serie de obras con destino precisamente a ser exhibidas nesa sala de arte galega. Son un conxunto de 11 obras magníficas, todas elas sobre papéis de pequeno formato que el chamaba impropiamente estampas, e digo impropiamente porque non son grabados, son orixinais sobre a aguada, ¿no? E que son estas que exposito así rápidas, son as emblemáticas: Cruceiro, Cachoupo, O Cego de Taragoña, O Guía da Doza de Espadas, Gaibotas, Cons, As Terras de Montaña, Penedos, O Paraño, O Viático e Bento Mareiro. Uns famosísimos traballos que vemos que estos el entregaos en decembro do ano 31 e a principios do ano 32 xa iban a quedar instaladas nunha das na sala do museo, como nos ilustra neste magnífico croquis de Figueira Valverde que lle manda a Sánchez Cantón indicándolle como quedaran colocados os cadros. Claro, hoxe faríamoslo con un móvil, pero é moi moi orientativo de como tiñan que traballar entonces, que vemos perfectamente emplazadas no centro da sala as 11 obras de Castelao. No ano 31 Castelao era diputado nas Cortes Constituintes e tras o período este do 34 que non acada o escano, volve a ser elexido diputado, xa alineado políticamente a carón do Frente Popular, e vai a ter unha destacadísima participación na campaña do Estatuto, que finalmente se vota o 28 de xuño. Precisamente para presentar a ponencia do Estatuto ao presidente do Congreso, polo que Castelao viaxe acompañado da súa dona, formando el parte do Comité Central de Autonomía de Galicia, e isto foi o 15 de xullo, e o 18 hubo o golpe de Estado e a consiguiente comenzo da guerra, o que vai a determinar o que el xa non poida volver a Pontevedra nin a Galicia nunca máis. Salvará a vida, eso sí, pero quedaría para sempre alén de Galicia, como incluso os seus restos, como veremos despois na exposición do retorno dos seus restos no 84, non exento tampouco de gran polémica e que, bueno, poderán ver despois. No ano 37, aquelas 11 estampas depositadas por Castelao no museo, xunto con todas as obras artísticas que se conservaban na casa da Rúa de Oliva, serían incautadas para garantir a sanción imposta polo expediente de responsabilidades políticas que lle fora incoado. Un cartapacio está cedido en préstamo polo Colexio de Abogados de Pontevedra e que poderán ver tamén na exposición. Foron, según este todo o documento, cerca de 1000 obras, mayoritariamente da súa autoría, pero tamén había obras de outros autores, como por exemplo de Corredoira ou de Iroa ou de Castro Gil, ou incluso o magnífico exemplar dos caprichos, da primeira edición dos caprichos con comentarios manuscritos,
e que serían entregados a, bueno, aquí puxen solo así algunhas das máis coñecidas das obras que lle foron incautadas e que están, bueno, algunhas das súas obras máis emblemáticas. Pois, como decía, aínda que estas 11 estampas que ele entregaron no 37 estaban realmente embargadas, estas foron, o sea, estuveron no discurso expositivo do museo, permaneceron sempre expostas. A diferencia do que pasou noutras institucións do Estado, onde as obras dos exiliados foron retiradas, aquí mantivéronse na sala do edificio Castro Montiagudo. E mesmo no ano 43, cando se inaugura a que sería a segunda sede do museo, no edificio García Flórez, se trasladou a ese novo edificio a sala de arte galega, volveron a instalar, vémolas aí, as estampas de Castelao, mesmo tamén, por exemplo, esta estampa da esquerda, que os feirantes de Souto, que era tamén outro dos artistas dos novos que estaban exiliados e ademais que era, como Castelao, especialmente perseguido polo réxime. Desde a incautación, os responsables do museo foron moi conscientes do valor excepcional das obras embargadas, empeñáronse en salvaguardar a súa integridade. Con grandes doses de diplomacia lograron hasta en dúas ocasións paralizar a súa poxa, co que se evitou a definitiva dispersión do conxunto de Castelao. Sen dúbida, Castelao coñeceu nos anos 40 en Argentina os esforzos feitos polos entonces responsables do museo por evitar esa dispersión da obra. Foran moi amigos seus, nese momento estaban moi afastados ideolóxicamente, pero foi consciente da lealtade hacia a súa obra e hacia a súa figura, non? Que foi constante. E ele douse conta de que convenceuse de que o museo que ele axudara a crear sería o lugar máis acaído para manter o conxunto da súa obra, e así, como víamos que lle manifestou a súa dona, expresou directamente que quería que todo permanecese o conxunto da súa obra no museo. Así, tras a súa morte, Virxinia ainda terá que emprender arduas xestións coas autoridades para facer valer o seu dereito sobre as obras do seu home, porque ela non estaba incluída no expediente de responsabilidades políticas, e ela fixo valer o seu dereito como dereito de gananciais. Entonces, pero con todo non conseguiría recuperar eses dereitos hasta principios dos anos 60. E finalmente, cando os ten, no ano 64, decide entregar todas estas obras que estaban aquí depositadas no museo, e tamén a la biblioteca personal de Castelao, que se conservaba entonces na biblioteca pública, e facerlle entrega de todo ao museo. A súa intención foi dalo gratuitamente, pero algúns dos amigos e sabían da precariedade absoluta de medios que tiña Virxinia, e decidiron facerlle en pago 300.000 pesetas que se lle pagaron entonces polos seus dereitos. Con todo, non acabaron os problemas, porque as irmáns de Castelao reclamaron tamén os seus dereitos como heredeiras únicas e universais da obra de seu irmán. Efectivamente, coa legislación de aquel tempo, pois, a non ter fillos, eso era así, pero finalmente chegouse a un acordo e isto pudose firmar no ano 68, e así constituirse o que realmente foi o núcleo da colección, e que permitiu xa no ano 69 instalar a que sería a primeira sala dedicada a Castelao no museo. En esa sala vanse a exhibir tamén por primeira vez
unha selección bastante importante das obras que foran incautadas a Castelao na súa casa no ano 37 e que non, que nunca foran expostas hasta entonces, estuveran sempre aí como en depósito, estaban aí en depósito judicial e hasta, de feito, hasta no 51 non pasaron a formar depósito do Estado no, no museo. E como digo, despois de, en decembro de 69 morre Virxinia en Madrid e no seu testamento vai legar ao museo todas as obras que conservaba do seu home en, no seu, na súa casa de Buenos Aires. Así, en agosto de, do ano 70 xunto con estes deseños de bestiario do, de, do ballet, para un ballet galego do ano 34 van a integrarse as primeiros traballos de Castelao no exilio, como son con esta Nadie Fillo, O Negro da Flore Negra, A Serie dos Moscos, catro dibuixos dos meus compañeiros, Fauno e Rolda de Nenas. Todas elas, así como a documentación e algúns obxectos personais de, do artista, serían entregados ao museo por Álvaro Gil Varela, nome de Rodolfo Prada Chamocín, que foi amigo e despois herdeiro e albacete testamentario de Virxinia, dous nomes que verán que se repiten despois nas sucesivas achegas que foron chegando de pezas do, de Castelao ao museo. Son personaxes fundamentais na, para entender todo este proceso. No ano 72 firmarase tamén coas irmás de Castelao un novo convenio polo que se establece o pago dunha pensión mensual vitalicia polos dereitos de autor de toda a obra que posuía o museo, non só da anterior á Guerra Civil, sino tamén da posterior, da obra do exilio. Deste xeito, consolidouse definitivamente a titularidade de todos os bens que constituen a xénese da colección Castelao no Museo de Pontevedra. Un acordo que sería ratificado despois no ano 2000 con Javier Baltar, que é o herdeiro de Teresa Castelao e o actual propietario dos dereitos de propiedade intelectual de Castelao. En abril de 1981, recén aprobado o Estatuto de Autonomía de Galicia, ingresaría no museo outra parte fundamental do legado testamentario de Virxinia Pereira, os 31 dibuixos dos álbumes de guerra, cumpríndose así o último desexo do artista, que deixara estas obras capitais da súa producción baixo a custodia do seu amigo Rodolfo Prada, co compromiso de que este as enviara ao Museo de Pontevedra cando se restaurasen as liberdades en España e Galicia gozase xa dunha plena autonomía cun goberno elexido polo seu povo. Cos álbumes de guerra será cos que chegue tamén o manuscrito de Co Pensamento en Galiza, esta obra dedicada a Alexandre Bóveda, que fora publicada no ano 44 en Buenos Aires co título de Sempre Galiza, o que hoxe conmemoramos. Un libro no que se recollen artigos, ensaios, conferencias e discursos políticos que Castelao, como desenvolverá máis tarde Miguel Anxo Seixas, escribe todos eles lonxe de Galicia entre o ano 34 e o ano 43. Nas décadas de bueno, non me vou extender máis porque el o vai a explicar máis longo. Nas décadas dos 80 e 90 haberá outras apartacións fundamentais da súa producción no exilio. Entre elas destaca, por exemplo, a doazón que fai o empresario e filántropo galego Álvaro Gil Varela deste retrato de Baño Inclán, xa xente que fai en Castelao en Cuba no ano 38 e que aparecerá xa publicado na revista bimestral cubana nese ano en La Habana e tamén no periódico La Prensa en Nova York no 39. Posteriormente a familia Gil Varela doará en no 88 a excepcional serie de debuxos de negros, 12 augadas de gran beleza plástica e expresiva feitas en Cuba e Nova York no 39, que mostran como Castelao se identifica coa pobreza e marxinalidade da poboación afroamericana, un decidido posicionamento antirracista que mesmo
propiciaría o nomeamento de Castelao, un nomeamento que compartiría con Luis Soto como residente honorario da Federación Mundial das Sociedades Negras en Nova York. A chegada destas obras desde América van supoñer a necesidade de ir ampliando os pazos na sala Castelao do edificio García Flórez, e na que paulatinamente se irían integrando algunhas destas obras, como vemos nestas imaxes dos anos do ano 88 e do ano 90, e vemos que hai algunhas pezas das algunhas das abogadas das da dos álbumes de guerra, pero unha selección que non se exhibirían por completo hasta o ano 2013, que se exhiben, como podemos ver aquí nesta vista da unhas salas do deste edificio, que se exhiben as tres series completas dos álbumes de guerra e tamén os debuxos de negros, e con eles outras obras, tamén o manuscrito de Pensamento Galiza e outras obras que chegaron tamén desde o exilio, entre elas, por exemplo, os orixinais dos debuxos que ilustraron as cruces de pedra na Galiza, que se publicaran en Buenos Aires no ano 50. E con elas a familia de Álvaro Gil fai entrega tamén de un importante conxunto que era non solamente o exemplar manuscrito da obra ou incluso tamén o mecanografiado coas anotacións do autor, sino de todo o conxunto documental, toda a recollida gráfica e previa á elaboración da obra, que é un material impresionante para poder coñecer pois todo o proceso de elaboración deste fundamental traballo sobre as cruces e cruceiros de Galiza, no que traballa interrumpidamente desde o ano 24 cando ingresa nos seminarios dos galegos. Tamén como doazón dos herdeiros de Álvaro Gil, ingresará no museo o manuscrito definitivo de Os vellos non deben de enamorarse. Deste teatro de máscaras que Castelao iniciara en Pontevedra no 31, e perdón, que aí está mal, o sea, empezou a traballar na obra no ano 31 e que non se termina no ano 39 e logo non se estrearía hasta o ano 41. Pois desta obra pudo ser comprar tamén en esta vez en Chile, aos herdeiros de Roberto Prada no ano 99, un original previo, o sea, a versión previa dos vellos non deben de enamorarse, e que en aquel momento era un traballo totalmente inédito do artista. Moi interesante, está tamén profusamente ilustrado con 30 estudios para as escenografías e para os vestuarios da obra. Posteriormente, no 2006, compraríanse tamén estas seis máscaras das que se utilizaron na estrela da obra no Teatro Mayo de Buenos Aires no ano 41. As seis pertenceron a Fernando Iglesias Tacholas, a quen se regalara Castelao, e que este era o primeiro actor da compañía de Maruxa Villanueva que dirixira e protagonizara a obra de Castelao no teatro de este Mayo de Buenos Aires. Tamén en Chile se compran a familia de Prada varias das últimas obras de Castelao, un conxunto bastante interesante de máis de 50 debuxos, entre os que se encontran algunhas como esta, datada no ano 43, que é do último que él debuxa. Tamén procedentes de Venezuela chegaron 120 debuxos dos 151 que ilustran as cruces de pedra na Bretaña, traballo que fai despois do seu estudo das cruces desa zona do norte de Francia, mencionado pola JAE no ano 29 e que fora publicado no ano 30 polo Seminario de Estudos Galegos. De Venezuela chegou tamén no ano 2017 ese cartel
publicitario que fai Castelao no 94 para o diario Ligués Galicia e que conservara en Venezuela o seu alumno discípulo Xosé VI e que sería entregado ao museo polo fillo deste Farruco VI. Bueno, como vamos vendo, esta incorporación de pezas de Castelao foi constante. Parece que ese desexo de Castelao foise cumplindo como el quería, e desde sempre as incorporación a figura de Castelao na política de incremento de coleccións no museo é permanente. Bueno, solo por poñer algúns exemplos máis dos que citamos, pois está, por exemplo, a doazón, van entrando ademais por doazón, por depósitos, por compras, permanente, non? E de feito, ahora mismo estamos pendientes posiblemente dunha nova incorporación por depósito. Pero bueno, así para ilustrar, son, por exemplo, hai unha serie bastante interesante de viñetas das que publicou en Cousas da Vida en Galicia e que entregou en doazón Valentín Paz Andrade, a doazón tamén dos panos que Castelao deseña para a Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, o tríptico de cegos que se atopa aquí na sala, depositado pola Real Academia Galega no 2011, compras como este apunte de un tonto da aldea, que é un interesante óleo dos seus comezos, e tamén entre as últimas temos o libro de Beethoven Teósofo ilustrado a man nas cubertas por Castelao, ou a versión en cor do dibuixo número 48 do Algunos, ambas as dúas procedentes da colección de Javier Pintos Fonseca. Xa por último, por citar quizá a que foi unha incorporación máis destacada nos últimos anos, é a do Algunos, o emblemático Algunos, que tuvemos a sorte de localizar nunha colección privada pontevedresa cando estábamos preparando a exposición conmemorativa do centenario da chegada de Castelao a Pontevedra. Estes debuxos, que dos que non se tiña noticia desde o ano 31 cando fora publicado o álbum, e que non se exhibiran hasta desde os anos 20, exhibíronse entón naquela mostra, e posteriormente xa non saíron do museo. A familia propietaria decidiu depositalas. Estas obras xa se integraron na sala de exposición permanente do museo, nun espacio especialmente creado para ela, e estuvo, xa digo, unhos anos en depósito, pero desde o ano 21 forman parte xa da colección estable do museo, pois foi comprada, non? Bueno, xa para terminar, solo me resta decir que o compromiso do museo de Pontevedra con Castelao é sólido e permanente, non só porque tratamos de facer exposicións, de difundir a súa obra, dos estudios que se fan sobre él, e de tratar de que a súa obra este sempre presente, porque, como ben se dixo aquí, é un personaxe crucial para a nosa historia a todos os niveis, ¿no? Bueno, xa para culminar, solamente as últimas publicacións que se fixeron, pois está esta obra da colección Esenciais do Museo, que é unha novidosa guía didáctica sobre a colección do museo, feita por José Manuel Castaño, que levou moitos anos o Departamento de Educación do Museo, e que tamén diseñou moitas das visitas, das percorridos sobre a obra de Castelao. E nada máis, solamente me queda animalos a todos a que se acheguen ao museo en todas as iniciativas que fagamos en favor de Castelao. Moitísimas gracias. Moitas gracias, Ángeles, directora deste magnífico museo, que esperemos que se siga acrecentando con máis obra e podamos ter algunha vez a obra completa toda de Castelao aquí disponible.
A seguir vai nos acompañar Xosé Manuel da Silva, que é catedrático de Departamento de Traducción e Interpretación na Universidade de Vigo. A intención desta xornada será a figura de o ensaio de Castelao é moi complexo e habrá que dedicarle moitas teses, moitos traballos de investigación, e hoxe simplemente quixemos aproveitar a exposición do regreso dos 40 anos do regreso do Corpo de Castelao para facelo coincidir con esa homenaxe aos 80 anos do Sempre en Galicia e aos 80 anos do Consello de Galiza, que tamén se crea en novembro en Buenos Aires, no 44. O que é interesante de Xosé Manuel da Silva, que se dixen eu, é que o home que máis deben de odiar os censores. Cando digo isto, quero dicir que, para pena miña, cando eu lia algún libro publicado en Galaxia nos anos 70, en pouco antes, eu lia Asmorga todo ilusionado, eu lia Xente ao Lonxe todo ilusionado, eu lia moitas obras todo ilusionado, e pasado certo tempo un profesor que se chama Xosé Manuel da Silva decía: esa edición é a censurada, a auténtica encontrei na eu. Esa edición que ti leches non vale, hai que facer unha nova. De tal maneira que eu teño duplicado a Esmorga, Xente ao Lonxe, todos esses libros que foi publicando Galaxia, como puido loitando contra a censura daqueles anos, que además encargábase Ben Xosei, que era o home que tiñan alá en Madrid, porque había que mandar 3 exemplares, e nunca conseguían pois pasar os exemplares, ou eran censurados, como lle pasaba os dibuixos de Castelao. E ese home que foi a encontrar a edición auténtica chamase Xosé Manuel da Silva, por iso nos vai falar da dificultade que tuvo a publicación do Sempre en Galiza contra a censura e na dictadura que a persona máis autorizada. Así que, moitas gracias. De Sempre en Galicia en concreto, non da obra de Castelao en xeral, porque é un asunto moito máis extenso. Xa Sempre en Galicia ocupa de ser un espacio importante. O punto de partida que debemos de tomar para este asunto é o prólogo da segunda edición de Sempre en Galicia de 1961. Nese prólogo, co título Noto dos Editores, hai unha referencia moi significativa á prohibición da obra parte do réxime franquista. Dice que Castelao, ese prólogo, decidira xa no seu momento, con motivo da primeira edición, reservar unha partida de exemplares para difundilos entre o povo galego cando o contexto fose de liberdade. Os responsables desta segunda edición, esta segunda nota significativa dese prólogo, indican que esa partida xa está esgotada, o cal justifica precisamente a necesidade de facer esta segunda edición. Está esgotada por qué? Porque esa primeira edición circulara clandestinamente polo territorio galego. O respecto é elocuente o testemunho de Neira Vilas, daquela na Argentina, integrante das mocedades galeguistas, que contou posteriormente de que forma se difundían, se distribuían, se facían chegar exemplares de Sempre en Galiza o noso territorio. Decía, por exemplo, que se utilizaron e distribuidora mexicana. Decía, por outra parte, que desde Buenos Aires
se creara un selo para incorporarlo a sobres dunha perfumaría de Buenos Aires para, dese xeito, enviar algúns exemplares, todos que fosen posibles, ao noso territorio. Mesmo decía Neira Vilas que sempre que alguén viaxaba de Buenos Aires a Galicia, se lle encomendaba que fixese todo o posible para traer algún exemplar de forma subversiva. Evidentemente, en Galicia en aquel tempo había unha expectativa grande para coñecer sempre en Galiza, para chegarse sempre en Galiza e enxeral a obra de Castelao. De feito, a mediados dos anos 60, en concreto no ano 1965, circulou un rumor ben significativo a este respecto, que se comentaba en Galicia que en Cuba acababa de aparecer unha edición das obras completas de Castelao con prólogo, ni máis ni menos que de Fidel Castro. Iso non é ninguna lenda, senón que yo consigna con toda seriedade Ramón Piñeiro nunha carta a Francisco Fernández Riego nesa data. Ramón Piñeiro xa sospeitaba naqueles días que se trataba fundamentalmente dun rumor. Mas hai unha anécdota ilustrativa ao respecto. Eu vou presentar unha breve historia da difusión editorial de Sempre en Galiza entre nós a partir de seis episodios concretos, que para min son os fitos fundamentais nesa historia. O primeiro episodio é a publicación de Escolma Posible por parte de Galaxia no ano 1964. Este Escolma Posible non é a primeira edición de 1964, é unha segunda edición de 1975, mas esta outra edición reproduce tal cal a primeira. Esta a ser, podémoslo decir, a única vez que se pon Sempre en Galiza a disposición do público galego lícitamente, a edición é legal, aínda que de forma fragmentaria. Esta é unha escolma. Hai que fixarse precisamente na ambigüidade polisémica do título, Escolma Posible. Ambigüidade polisémica buscada, mantenta polos responsables da editorial e fundamentalmente polo organizador do volume, Marino Donovan, responsable tamén do prólogo. Posible explicábase en dous sentidos. En sentido interno, como decía Marino Donovan no prólogo, por que? Porque resultaba realmente complicado elaborar unha antoloxía da obra de Castelao. Por que? Porque xa deseo a obra de Castelao era antolóxica, era moi esencial, e por outra banda, por que? Porque nun libro non se podía recoller toda a súa obra gráfica. Esta explicación, primeira, recta, literal, era o que justificaba a utilización de Posible como adxetivo acompañando a escolma. Mais Marino Dónega, con sutileza, justificaba doutro xeito, menos recto, menos literal, a utilización do adxetivo Posible. Decía que existía, alén destas circunstancias internas, circunstancias externas, el non empregaba expresamente o termo expresa, senón que sustituía expresas por un cultismo, a fin de que ese cultismo pudese pasar desapercibido para a censura. Falaba de circunstancias exóxenas que facía que esta escolma só pudese ser esta, es decir, que non pudese ser outra. A selección textual de Sempre en Galiza, en Escolma Posible recolle unha boa parte da obra literaria de Castelao e da obra ensaística, fundamentalmente Sempre en Galiza tamén recolle o discurso Alba de Gloria. A selección textual de Sempre en Galiza, obviamente por cautela, por prudencia, centrábase sobre todo naquelas pasaxes de índole máis ben cultural, de índole máis ben lingüística. Obviábanse as pasaxes de teor máis claramente político. O significado da iniciativa de Galaxia con Escolma Posible foi xulgado nalgúnha ocasión como de alcance curto, como de pouco ambicioso. Pero realmente hai que ter en conta a actuación da censura e que Escolma Posible non saíu íntegramente tal como se concebira por parte do seu organizador, senón que a edición de Escolma Posible, a primeira edición e tamén estoutra, en 1975 seguía a existir a censura,
apareceu con diversas mutilacións exixidas polos dous censores que fiscalizaron a obra. En concreto, están mutiladas 9 pasaxes de Sempre en Galiza e tamén unhas cantas de Alba de Gloria. En todo caso, é necesario considerar como altamente interesante o intento que daquela cometeu Galaxia. Decía o Fernández del Riego de forma moi acertada nunha recensión por aquel tempo en Grial. Destacaba Fernández del Riego que escolma posible conseguía tesourar, male a todos os atrancos, o mérito de lembrar os seus vellos lectores o que Castelao representa, pero por outra parte e primordialmente amosar, e isto era realmente o máis importante, o propósito fulcral que perseguían os responsables do volume, amosar ás novas xeracións o alto valor da súa lección, que lles era case descoñecida. Este é o primeiro episodio. O segundo episodio, que é bastante ilustrativo tamén, porque está protagonizado non por unha editorial nosa, nin por unha editorial nosa no exilio, senón que está protagonizada por unha distribuidora comercial, que é DAF, no ano 1964, solicitando permiso para importar a segunda edición de Sempre en Galiza, de 1961. EDAF era unha editorial de inspiración netamente comercial, creada en 1957 por un argentino, Antonio Fossati, de aí o nome, Ediciones e Distribuciones Antonio Fossati, EDAF. Esta solicitude de importación foi freada novamente debido ao informe de outro censor. Este censor puña o acento naquilo que interesaba ao réxime franquista salientar de Castelao, isto é, o Castelao humorista, reprobando o Castelao ideólogo. Vou ler un anaquiño moi breve do longo informe do censor sobre esta tentativa de DAF de importar a segunda edición de Sempre en Galiza. Decía o censor: Sempre en Galiza resume en un volumen considerable la vida política del mejor de los dibujantes caricaturistas gallegos y del más empecinado de los sedicentes autonomistas de aquella región. O terceiro episodio nesta sucinta historia é a publicación del Pensamiento Político de Castelao, non xa no exilio americano, non moito menos en Galicia, senón en París. O volume aparece no ano 1965 organizado por un xornalista chamado Alberto Míguez e editado por a emblemática editorial daquela Ruedo Ibérico. El Pensamiento Político de Castelao recolle un amplo repertorio en galego e en castelán, porque é unha edición bilingüe, de Sempre en Galiza. O propósito fundamental do volume, a parte de difundir o pensamento político de Castelao, consistía en desbaratar unha campaña que daquela estaba a organizar a dictadura arredor da figura de Castelao, salientando a súa faceta de humorista, de artista e como artista, máis como artista plástico que como artista literario. Isto confesou no realmente o factotum principal do libro, que non foi Alberto Míguez. Alberto Míguez era o responsable visible. O factotum desta publicación foi Isaac Díaz Pardo coa colaboración de Luis Seoane. El Pensamiento Político de Castelao saía en Francia, chegou a nós de forma clandestina, de forma subversiva, obviamente tivo volume, unha difusión aceptable, pero non moi extensa. De feito, esta é a primeira edición, e despois de aí como adquirí bastantes anos despois. O que si tivo este volume foi unha ampla publicidade. E unha ampla publicidade por que? Porque a súa aparición espertou a ira dos dirixentes franquistas que levaron a Alberto Míguez ao coñecido TOP, o Tribunal de Orden Público, onde lle impuxeron unha multa de 2.000 pesetas daquela e unha pena de cadea de 6 meses e un día. E todo isto, pese a que contou un abogado importante que era Valentín Paz Andrade. O cuarto episodio
semellante ao segundo protagonizado por EDAF ten que ver unha nova distribuidora allea ao galeguismo, novas estructuras, que solicita autorización para importar Sanón a segunda edición de Sempre en Galiza de 1961, senón que solicita permiso para importar a terceira edición, a de 1974. O informe do censor é novamente desfavorable. Mas este é un episodio que, xa digo, ilustra o interese non só patriótico que había daquela para distribuir Sempre en Galiza entre nós, senón tamén o interese comercial que suscitaba a obra. Xa o quinto episodio, e o penúltimo, é o que tentou levar a cabo unha librería de Vigo, Librouro, no ano 1975. Obviamente, Sempre en Galiza circulaba clandestinamente polo noso territorio grazas ao labor de algúns libreiros. Compre recordar a Eduardo Hernández en Santiago de Compostela, nun portal da Rúa do Vilar. Compre recordar a Enrique Molís na Coruña, na librería Molís. Compre recordar a Carlos Vázquez en Ourense, na librería Franco. E compre recordar o protagonista desta iniciativa, Antón Patiño, en Vigo, na librería Librouro de Vigo. Carlos Casares, daquela, con motivo precisamente desta segunda edición de Escolma Posible, en 1975, decía que Sempre en Galiza era un libro moi cobizado, pero ilegal. Antón Patiño, precisamente, desde esa librería Librouro, que ainda existe hoxendía, nunha perpendicular da Rúa do Príncipe, a Rúa Blanca, se non me equivoco, ben, nunha perpendicular da Rúa do Príncipe, albiscou daquela a magnífica oportunidade que podía supor a obtención de permiso para editar Sempre en Galiza no noso territorio. É dicir, por nas nosas mans Sempre en Galiza daquela non se concebía só como un acto patriótico, senón tamén como unha extraordinaria operación mercantil dada a expectativa. De feito, Antón Patiño pretendía editar 10.000 exemplares de Sempre en Galiza, que é unha cifra astronómica para aqueles tempos, a un prezo de venda, isto tiña o que consignar necesariamente na solicitude formal de permiso, a un prezo de venda de 300 pesetas. É dicir, intentaba facturar 3 millóns de pesetas daquela. Se actualizamos esa cantidade, o negocio importaría hoxendía máis de 250.000 euros. Iso prova que existía unha elevada demanda de Sempre en Galiza pola súa prohibición pouco menos que mítica. Antón Patiño, xa digo, un libreiro de seu que decidiu converterse en editor, tramitou a autorización diante do Ministerio de Información e Turismo en xuño de 1975, pero sen ningún éxito. O informe do censor era hostil. Vou leer un anaco dese informe. Decía o censor: en conjunto, la obra Sempre en Galiza, por su tendencia a la dispersión de la soberanía nacional, se enfrenta con la ley orgánica del Estado, la del fuero de los españoles y la de principios del movimiento nacional, y por la falta de respeto a las instituciones incurre en el artículo 165 bis b del Código Penal, por lo que es denunciado y no puede ser autorizada la publicación. Andón Patiño, o negocio era importante, o sexto desde el punto de vista patriótico también era importante, non se rendeu. Presentou diante do Ministerio de Información e Turismo un escrito de alegacións, empregando dous argumentos. O primeiro argumento desviaba a atención cara a posta en valor das linguas rexionais que se estaba a levar daquela no Estado. Decía ese escrito de alegacións: dadas as circunstancias actuales en que nuestro gobierno viene prestando la máxima atención a las linguas regionales, y por ser el autor de este libro estudiado en numerosas tesinas, vuelvo a presentar a consulta el referido libro con el ruego de autorización, por lo que de aportación al estudio de las lenguas regionales puede representar. O segundo argumento, utilizado por Antón Patiño en
no seu escrito de alegacións, chamaba a atención sobre o tempo transcorrido desde que sempre en Galiza saíra, o que bailigaba a obra, cito literalmente, segundo o seu parecer, de cualquier contenido que no sea el puramente histórico y lingüístico para una escasa minoría de intelectuales. Ainda así, este escrito de alegacións foi rexeitado e a tentativa de Antón Patiño viuse fanada. Xa o sexto e derradeiro episodio, o que conseguiu por fin éxito, foi o que levou a cabo a Cal no ano 1976 e 1977. A Cal consegue publicar por primeira vez sempre en Galiza como obra de seu, non de xeito fragmentario, senón como obra de seu enteira no noso territorio. O que acontece en 1976 con Franco xa morto. Iso sí, non aparece de forma íntegra, aparece con supresións, pero non realizadas por imposición do Ministerio de Información e Turismo, senón realizadas de forma voluntaria, preventivamente, pola propia editorial. Neses anos, a editorial Acal, na súa colección Área Longa, dirixida por Xesús Alonso Montero, publica a obra completa de Castelao. O primeiro tomo non se presenta polémico, aparece en 1975. Contén as narracións, un mollo de vidro, cousas, retrincos e os dous de sempre, así como os vellos non deben de enamorarse. O que polémico, o que controvertido é o segundo tomo, Sempre en Galiza, que aparece en 1976. A Cal, de forma usada, non presenta a consulta voluntaria, fa un inciso para explicar un pormenor de carácter burocrático. Neste momento, a censura réxese pola lei de prensa aprobada en 1966. Segundo a cal, non era preceptivo presentar as obras a censura. Existía aquel invento que se denominou consulta voluntaria. É dicir, os responsables editoriais presentaban de xeito voluntario os seus libros a consulta. A reacción da administración podía ser tres: aprobar a obra, rexeitar a obra ou optar polo silencio administrativo, que era negativo. As editoriais tiñan as espaldas cubertas, as costas cubertas, sempre que obtivese unha resolución favorable. Pero se a resolución non só era negativa, senón que existía o silencio administrativo, entón a editorial arriscábase a que a edición fose secuestrada e, por outra parte, asumir consecuencias penais. Pois ben, o que fixo a Cal foi non someter a consulta voluntaria este tomo segundo da obra completa de Castelao, senón que o que fixo foi depositar sen máis os seis exemplares exixidos pola lei de prensa. Ante iso, a administración podía optar sen máis por aceptar o depósito ou podía someter a responsabilidades penais a editorial. Estamos no ano 1976. Pois ben, o Ministerio de Información e Turismo, a través da Dirección General de Cultura Popular, diante desta táctica de xeitos consumados de Acal, o que fai é non se opor a que circule o libro. Para iso foi determinante, todo hai que decilo, o informe, o ditame máis ben, de quen daquela desempeñaba o posto de Director General de Cultura Popular, que era un filósofo arabista, catedrático da Universidade de Salamanca, chamado Miguel Cruz Hernández. El realmente é o gradío responsable de que o seu detame pudese circular este segundo tomo da obra completa de Castelao, como sempre en Galiza, naquel momento. Pronunciábase nestes termos condescendentes nese detame, que está datado 31 de maio de 1976. Realizada a edición e presentada a depósito, parece problemática a existencia de unha incidencia negativa
en nuestra legislación vigente. É verdade que os responsables de ACAL introduciron neste segundo tomo desta edición automutilada unha nota introductoria co título Esclarecendo un pouco. Esa nota era anónima, mas con toda a certeza podes afirmar que é de Xesús Alonso Montero, entre outras cousas, por como dixo él. Non se silenciaba a poda efectuada en sempre en Galiza. Decíase nese prólogo, nese lineal, esclarecendo un pouco, debido a Alonso Montero. Os leutores disimularán e entenderán as pequenas omisións, mas justifícanse pola necesidade de publicar o seu texto. E decíase despois, aparecerá completo cando aquí, no noso territorio, poida aparecer completo. Porque sabemos hoxendía que este segundo tomo da obra completa de Castelao, con sempre en Galiza, non foi mutilado polo Ministerio de Información e Turismo, senón polo propio editorial. Porque na instancia de depósito hai unha nota á dereita, na marxe dereita, autógrafa, na que se indica o seguinte: verbalmente comunica la editorial que se han suprimido unas páginas sobre militarismo y algunos adjetivos. Efectivamente, nesta edición de Sempre en Galiza, do segundo tomo da obra completa, falta aproximadamente unha dúcia de fragmentos do texto. Hábilmente, en 1977, xusto un ano despois, ACAL, unha vez que tiña a porta aberta para que circulase o libro, o que fai é publicar unha segunda edición. É unha segunda edición ben publicitada. Por que? Porque se recupera esta, porque se recupera a cuberta da primeira edición e da segunda edición, co fondo branco e co escudo, a serea e a bandeira de Galicia. Por outra parte, incorpórase esta faixa no ángulo inferior dereito, edición íntegra. Aquela nota, esclarecendo un pouco, do tomo segundo, desaparece. E agora, o que aparece é unha nota da editorial onde se di, categóricamente, esta edición reproduce na súa totalidade a de Buenos Aires de 1961, que é a completa e definitiva. Neste mesmo ano, 1967, ACAL, con instinto comercial, publica tamén unha edición en castelán. Desde ese momento as reedicións sucedense. Hai unha terceira edición en 1980, hai unha cuarta edición en 1994, que foi a derradeira, porque a semana pasada estive precisamente en Follas Novas e casualmente topei con exemplar esa reedición de 1994 e ao mesmo tempo coa edición en castelán de 1977, vale que decir que non se esgotaron. Tampouco chegou a esgotarse o pensamento político de Castelao, porque este exemplar comprei no eu no ano 1978, en maio de 1978, teño asinado nesa data, ni máis ni menos que en el Corte Inglés de Vigo, en el departamento de librería del Corte Inglés. Sóbrame un minuto. Xa acabo. No departamento de librería del Corte Inglés. Este feito para min é significativo en dúas vertentes. Nunha primeira vertente, por que? Porque quere decir que el Corte Inglés no ano 1978 estaba interesado en distribuir, obviamente con olfato comercial, sempre en Galiza entre nós. Pero hai outra circunstancia significativa deste feito. Eu que daquela tiña 15 anos, era un rapaz, non sei como dei comprado este libro naquele momento en el Corte Inglés. Eu supoño que era debido precisamente á zona que tiña naquel momento sempre en Galiza como libro pouco menos que maldito. Moitísimas grazas e remato con isto. Thank you.
Moitas gracias, ahora temos unha pequena recensión. Poderon comprobar a rigorosidade de Xosé Manuel da Silva, que me recorda un pouco un xogo no que eu non participei, dos meniños e das meniñas de agora, que se chama Tesoura, Papel, Puño. Cada vez que as editoriais levaban o papel, aparecía a tesoura da censura, que sempre cortou ou fanou algún texto, ata que apareceu da Silva co seu puño e recuperamos os textos. Moitas gracias. Temos unha decisión non temos. Imos continuar coas xornadas dedicadas ao Sempre en Galiza con outra visión, porque a nosa idea é que en torno a un libro hai moitas circunstancias e moitos elementos. Interésanos todas as visións e, sobre todo, as que veñen de outros lados que non pensamos. Por iso creemos que é un acerto que Natalia Crescente García, que é profesora da Escola Superior de Arte e Diseño Ramón Falcón, nos dea esa visión de Castelao e a construción dunha tipografía galega. Así que todo o tempo é para ela. Facer así, non? Sí. Ahora sí. Bueno, moitas gracias a todos por estar aquí esta tarde tan soleada. E moitas gracias ao Museo por invitarme, a Buki tamén por acordarse de min. Eu que quero presentarvos un pouquiño o resultado, bueno, o inicio máis ben, porque está me levando moito de tempo, moitas gracias, sobre da miña tese, que é sobre o percorrido da tipografía galega como identidade nacional. Isto ten que ver moito con Castelao, unha parte dela. Entón, a proposta desta intervención en Castelao e a construción dunha tipografía galega. Quería empezar primeiro cunha cita de Manuel Gurría, que escribiu en España sus monumentos e artes, su naturaleza e historia. Esta de aquí, moi pocos pueblos como el gallego han sabido conservar a través de los tiempos más pura, más constante, más indeclinable su fisonomía. No es posible dudarlo, todo en él es tradicional y está en la costumbre, mejor que en la ley escrita, en la literatura oral que en la erudita, en la vida interna que en la histórica, en su corazón y no en las manifestaciones exteriores. Creo que esto nos representa muy bien a todos, porque sobre todo en esa época pues estábamos bastante silenciados. Falando de identidade, hai un historiador británico, Housebaum, xunto con Ranger, que no seu libro A Invención da Tradición falamos moito da producción masiva de tradicións e de símbolos de carácter totalmente nacionais a finais do século XIX, principios do XX. Inventanse unha serie, unha gran cantidad de símbolos que representan realidades moi arrancadas do povo para dignificálo, representarse con moito orgullo e determinación, non? Eso utilízase para crear unhas novas lealdades, tanto sociais como políticas, e cambia moito o que é a convención política. Aquí é onde empeza, neste contexto, onde situamos todo. En palabras de Ramón Villares, a formación dunha conciencia propia en Galicia. Mozos intelectuais estudan a singularidade do noso povo, pero percorrendo a súa historia, as súas artes, a súa costume e, como non, a súa lingua, tan diferente, tan histórica tamén. Que eu sempre digo, se o recorrido que ten Galicia, coñecendo os catalanes, que explotan moi ben, moito mellor que a nos todo, se tivesen a nosa historia, ou nos se fósemos catalanes, outra cousa pasaría, a verdade. Históricamente está claro que Galicia tuvo unha época dourada, que é a Idade Media, centro de peregrinaxe europeo, a Catedral de Santiago como emblema característico, e sobre todo, falando tipográficamente, o Pórtico da Gloria, obra maestra de Mestre Mateo. Pero o máis importante é, sempre tendo en conta, non o máis importante da catedral, senón o máis importante tendo en contra desde o punto de vista da tipografía. O máis importante é o que atopamos no dintel do Pórtico da Gloria. Esta é unha reproducción de que fixo Antonio López Ferreiro, canónico da catedral, en 1871. É unha epigrafía que é moi significativa, porque non é unha epigrafía que
alude aos reis ou á nobleza, senón que é como catedrático de paleografía e diplomática da Universidade de León, Vicente García Lobo, que la clasifica como de notoriedade, é dicir, publicitaria. É porque para dar a conhecer unha data de inicio dunha obra arquitectónica, é o máis relevante o seu autor, Mestre Mateo. Estas son epigrafías que tampouco hai tantas, e este, neste caso, é bastante relevante. Nesta epigrafía, o que di, no ano da encarnación do Señor, 1188, 1 de abril, foron asentados os dinteles do pórtico principal da igrexa do Bienaventurado Santiago polo Mestre Mateo, que dirixiu a obra desde os seus cementos. É unha epigrafía que, bueno, en principio, creuse que a tipografía de Castelao viña da Uncial, por todas estas relacións célticas que tiña pois, a historia de Galicia e demais, non? Eu puxeme en contacto con un catedrático de Madrid de paleografía, onde se estudia a epigrafía. Él díxeme claramente que esta epigrafía non ten nada que ver con Uncial, xa se ve, polas formas xa se ve, non? Pero que tiña a súa orixe nas carolingias, nas escrituras que en epigrafía chamaban nacionais. Vendo o traballo de Castelao, gracias ao Museo de Pontevedra, que ten un montón de obras, pois vemos que Castelao nos seus debuxos debuxa un montón de epigrafías, bueno, de pedras, evidente, de cruces de pedras, e demais, pero fai atopei moitas referencias á epigrafía, como nesta inscripción que datan de 1934, non 1034, que son unha errata miña, disculpade. E tamén na deuda sepultal da capela do Nazareno do período 30-33, ou na súa igrexa, digo súa porque desde o seu, na súa povo, na igrexa de Rianxo. E ten moitas máis, moitas máis que tedelas no... Antes estaba o arquivo de Castelao colgado, e a verdade había un montón de cousiñas. Pero o primeiro registro gráfico que temos de aplicación desta tipografía impresa é na revista de arquivos e bibliografía e bibliotecas de Galicia Diplomática. Esta revista foi dirixida por Bernardo Barreiro, e a cabeceira está feita a man. Cabe resaltar que esta é unha tipografía sempre que este é unha tipografía display, é dicir, que só se por lexibilidade, só se emprega en cabeceiras, en tamaños grandes, titulares e demais, porque está sempre feita a man. Non é como o caso vasco. O caso vasco sí que ten unha tipografía que todos reconocemos como vasca, que se imprimiu e que se produciu en metal. Esta non, esta sempre se fixo escrita, dibuixada. Neste caso, a cabeceira está feita a man por Manuel Miras Álvarez en 1872. A vinculación desto ten unha vinculación concreta con Castelao, porque Bernardo Barreiro, arquiveiro de Santiago, tamén de Coruña, militante do Partido Republicano, secretario do Comité Revolucionario de Santiago de Compostela e fundador do Centro Galego de Buenos Aires, é considerado o precursor dos estudos das investigaciones que fixo Castelao sobre as cruces de pedra na Bretaña e na Galicia. Aquí temos os dous libros, este é o que editaron edición póstuma de Buenos Aires, que tiven a sorte de poder telo, coa tipografía e demais, unha tipografía que non é tan, vamos a ver agora un pequeno recorrido, este xa é posterior, en 1950, entón xa as formas xa foron un tanto puliviñas. Esta é unha reproducción do facsímil. Tamén se aplica, fixo Castelao, evidentemente, a cabeceira da nosa terra no número 26 en 1917. Claro, aquí este é un ideario totalmente político das Irmandades da Fala e do Partido Galeguista, fundado en 1916. 20 anos, creo recordar, que son moitos anos de difusión dunos pensamentos políticos moi pues, minoritarios, pero nada cómodos para o poder. Xogou un papel moi importante no que a organización e dinamización do nacionalismo galego. Non é baladí que se empregue a tipografía esta. Castelao supoño que non pensaban en facer unha tipografía nacional como tal, porque de feito así falando con xente que estudiou moito máis que a min a Castelao,
nunca me dixeron que tivese nada escrito aludindo a tipografía como tal. Entón eu creo que foi máis un resultado de o seu estudio erudito e histórico, e despois que se foi aplicando en moitas cousas moi concretas, todas relacionadas con nacionalismo. Entón esa construción foise apoyando co emprego sistemático moi relacionado e marcado no e a evolución temporal, e a que fai que poidamos falar de unha tipografía nacional, non? Por eso digo que esta tipografía aquí ten un carácter evidentemente claro político. O sea, xa se ve aí pois que non porque estas formas e non outras. Xa é por todo o recorrido polo que representan na Galiza. A revista Nós, claro, como referente gráfico, xa o dixo tamén Seoane, marca un punto de inicio no que é a arte galega. É un punto de inicio, non está bendito eso, pero un punto salientable no que é a arte galega. Este é un boletín mensual da cultura galega, a primeira revista escrita na nosa linguaxe, publicada de 20 a 36 polo grupo Nós, non? O seu obxectivo é principalmente defender a cultura e o compromiso de definir e establecer o que é a identidade do pobo galego, non? Aquí vemos a tipografía. Se vemos anteriormente, aquí en Galicia Diplomática, claro, as formas, 1800 siglo XIX, formas un pouco modernistas, demasiada floritura, corresponde á época, non? Pouquiño a pouco imos limpando. Aquí tamén temos un toque modernista, claramente, pero na revista Nós, no número 1, 1920, aquí sí que hai unha intención de limpeza, de facer as letras un pouco máis lisibles e máis claras. E se vamos xa á revista número 10, do 20 de abril de 1922, pois aí xa hai unha clara que se pode atribuir ás súas conexións das vanguardias. Fixo un recorrido por Francia e Bélxica, e seguramente pois aí podemos ter aí unha referencia. Tamén cabe citar a cabeceira do Diario de Vigo de Galicia de 1922, e non só eso, senón que él empregaba estas tipografías en moitos sitios. Estaba no seu Ex Libris castelao, e se puxo solamente a porque non me deixaba coller a imaxe concreta, no selo da Irmandade Nacionalista Galega de 1922, no, en cartéis en exposicións de arte en Compostela no 96, isto creo, a exposición creo que esta no, tamén é de aquí, sí. En cartaces de libros, todos estos son pezas que están neste museo. Cartaces de libros como o primeiro este de aquí, que tamén este está feito como se fose a pluma, é super bonito, con unha delicadeza gráfica moi bonita, todos feitos a man, evidentemente, ou a portada de as poesías de Noriega Varela, que tamén emprega esa tipografía. Se vedes, ten, claro, trataste dunha tipografía manual, todas as veces que a dibuixa, pois son distintas, o sea, hai moitas OES, moitas AES, moitas M's, moito de todo. Non hai unha estandarización porque non hai unha producción masiva, non? Pois non hai unhas tipografías de metal. No cartaz de cousas do 92, no segundo libro de cousas de 99, aplicase en castelao, emprega esta tipografía de forma moi consciente. O sea, a pesar de que non investigue ou non diga, exprese verbalmente, está a facer unha tipografía con unhas características formais galegas, está claro que está a facer. Pero él non traballou solo. Él estivo acompañado dos seus coetáneos. Quería facer antes un inciso. Faltanme moitas cousiñas aquí, que a medida que vou avanzando encontro máis cousas e demais, pero bueno, este era unha pequeno recorrido. De feito, o libro que presentou outro ponente, tamén xa lle fixen aí máis cousiñas, que non é de castelao, pero que sí que me sirve para a miña tese.
Como decía, Castelao non construiu isto solo, non se construe unha... de feito, eu sempre digo que a construcción dunha tipografía con identidade nacional non é que un diga, ah, vou diseñar unha tipografía con identidade nacional. Non, o que se fai é un traballo que se vai aplicando unhas cousas moi determinadas no tempo e vai chegando a nós hasta que chega as galletas non sei que de orixe galego, non? Pois é todo un paso de tempo con unha intención clara que van construindo moitas persoas. Da man de Castelao tamén está Camilo Díaz Galiño. De feito, eu falando con Camilo fillo, pois decíame el que a tipografía galega desiderou o seu pai. O sea, está convencido de eso. Eu creo que non hai unha autoría propia, senón que entre todos construíron unha, entre todos construíron que puidan facer que sexa, podamos falar a día de hoxe dunha tipografía con unha clara identidade galega, non? Camilo Díaz Galiño fixo os programas de festeixos das festas patronais de Santiago de Compostela no 28, aplicando esa tipografía, como vedes nestas dúas mostras, no 32. Tamén eu tive a ocasión de estar en Sargadelos cando estaba todo revolto, Camilo fillo de unhas chaves e puiden estar mirando todos os papéis do seu pai e do proceso de deseño de Sargadelos, de Vizoso e de os que estaban a traballar aí, non? De os 76 ata 80 ou 90 ou así. E o caso é que entre tantas cousas atopei isto. Este era un cartaz de Arba das Casas, pero era moi curioso porque estaba metido nunha carpetiña azul, o eres aí, pero era un cartaz que non estaba editado. Era Camilo Díaz Galiño que fixo con témpera pintar por riba dese libro. E fixo el nese libro, o sea, era o original, os fillos non sabían da súa existencia, e aí tamén se é unha tipografía que está un poquito máis alterada, pero tamén se ven esos rasgos da tipografía. Tamén aquí no coro compostelano emprega, este é un boceto que este, bueno, xa sabedes, na Biblioteca de Galicia está o fondo de Camilo Díaz Galiño, e aí hai un montón de peciñas tamén, hai a verdade que é unha locura mirar aí, hai un montón de cartaces, de logotipos, de sellos onde se emprega esta tipografía. É curioso porque dous representantes da arte galega, Camilo Díaz Galiño era escenógrafo, era delineante de Santiago, o sea, estaba moi comprometido, facía todas as escenografías do teatro, bueno, estaba moi comprometido coa cultura. É curioso que dúas persoas tan relevantes utilizan sempre esta tipografía, a pesar de que non faren de tipografía. Pero non se queda aquí, bueno, Díaz Galiño, porque hai outros tamén coetáneos que empregan tamén esa tipografía. E que curioso, están todos relacionados co nacionalismo. Urbano Laurís tamén, no mural para a Cofradía de Pescadores de Malpica de 1956, pois sempre non son estes, xa veremos despois máis sobre eso. Pois na parte de arriba explica cada testiño que leva acompañado cada mural, pois utiliza esa tipografía tamén. Tamén o vemos en obras como Vida Gallega, unha revista, ou incluso nun pequeno anuncio dunha taberna que fixo Urbano Lugris de Arrumbambaya, que era de Madrid, e aquí abaixo emprega tipografía, vale. Este de aquí é un boceto, é como unha carta explicativa do mural da igrexa de San Pedro de Biuma, sí, algo así. Está moi pequeniño, pero vale. Nas súas cabeceiras de todo emprega esta tipografía tamén. Entón, entre todos van construindo, porque todos están moi ligados entre sí, entre todos van construindo unha tipografía con unha intención pues, moi identitaria. Carlos Soborino, este teño menos estudiado, pero atopei isto. Me tiña que poñelo aquí, perdade. O cartel para o Patronato Nacional de Turismo. Aquí a tipografía xa se limpou moito máis. Ten unhas formas, sobre todo as partes de arriba, que sí que recordan máis as unciales e non tanto a caronixa, pero a parte de abaixo xa un pouco máis pues, como a galicia diplomática. E seguimos avanzando temporalmente e chegamos a Sargadelos.
Sargadelos empieza primero con Celtia, despois o Castro, despois Sargadelos, ¿no? En Celtia, xa este é o título de acción de Celtia. Celtia xa tiña, bueno, é totalmente comprensible porque Isaac é o fillo de Camilo. Entón, Isaac, despois das súas vivencias, evidentemente, tiña moi claro o seu recorrido ideolóxico e artístico. Despois, como ben nos dixeron, con Sebane, pues, evidente que fixeron todo o posible para estudiar as distintas formas e vincularlas con unha tradición e actualizadas. Celtia xa ten aí, emprega esa tipografía. O Castro tamén emprega esa tipografía no seu logotipo. E Sargadelo emprega xa en todas partes. A tipografía de Sargadelo foi sobre todo traballada primeiro momento con Isaac Díaz Pardo, porque as primeiras pezas sí que as facía él, e todas as tipografías as facía él, pero despois, sobre todo, foi Xosé Vizoso. E Xosé Vizoso, se falamos con él, que a verdade é que é un apasionado da tipografía, non ten moito coñecemento erudito da tipografía, pero sí que ten un coñecemento tan práctico, tan concreto e conciso, de que son análisis formal de como se combinan as formas, por que a O pequena ten que ir nun sitio de Sargadelos, por que non, que é unha delicia poder falar con él, non? Xosé Blanco é o seguinte, que xa están todos xubilados, pero sobre todo esa que Xosé Vizoso, que siga utilizaras tamén nos seus cartaces. Antes de decir isto, eu quería facer unha pequena reflexión, porque claro, todas estas persoas son ideólogos, políticos, con unha trayectoria erudita moi moi importante, pero a construción de que unha identidade non só corresponde a persoeiros, senón que corresponde a todos nós. De feito, a día de hoxe hai un montón de diseñadores ou xóvenes como Marcos de Pico, Rubén Prol, un montón de diseñadores que están a traballar a desenvolver unha tipografía con formas que son herencia destas formas, con formas pues, que intentan ser galegas, ¿no? De feito, a día de hoxe todo o que se vincula con Galicia, sobre todo en alimentación, turismo, en eidos moi moi significativos, sempre van acompañados con este tipo de tipografías. É unha sorte poder contar con isto, porque volvo outra vez aos catalanes. Se os catalanes tivesen isto, sería la leche, pero non o teño. Pero teño outras máis cousas que van moi ben facer. Sí. Pero esta tipografía está, vamos, que é algo que tampouco é tan consciente que teñamos, creo que como para estar orgulloso de poder contar con algo que é tan invisible e tan visible a vez, ¿no? Para rematar, quería terminar con unha reflexión de Castellano, a presentación de Sempre en Galicia, como teñamos esta xuntanza, sobre o libro, que son ideas e sentimentos dun pobo canso de sufrir, traballei toda a vida para verter o sentimento galego, que é o que vamos a súa tipografía. Moitas gracias. Imos ben de tempo, toca amor a min, vou intentar ser mesmo máis breve que ela, en da que vou intentar falar de Sempre en Galicia, pero probablemente fale de todo menos de Sempre en Galicia, porque Sempre en Galicia ten unhas orixes, e o que me interesaba un pouco, o que máis me interesaba era explicar un pouco esas orixes. Vostedes saben que Galicia ten unha xeografía singular, unha xeografía señeira que a distingue, a súa paisaxe coa súa orografía. Aquí, nesta terra de Termo, foronse achegando distintas persoas, arribando, aportando cousas, e foise creando un pouso e dou lugar a unha cultura que foi surgindo aquí. Os romanos, cando chegaron aquí, puxéronos un nome. Estes chamanse galegos. Bautizáronos. E non só iso, senón que nos trouxeron tamén unha lingua, que era o latín, que é xusto misturado, que case todo o que falamos é latino, transformado, e con sustratos de outras linguas, pero sobre todo o importante dos romanos é que nos denominaron, sabían que éramos un pobo singular, crearon unha provincia da Galicia, e ao mesmo tempo pues, deronos unha lingua que vai ir evolucionando e vai transformarse no que ora estou eu falando e co que falades vos. Posteriormente hai outras invasións, como é o caso dos suevos no 1411, que é un pobo xermano que tamén vai deixar a súa pegada sobre todo na toponimia ou algunhas palabras como cervexa ou camisa, e
ese reino en no ano 456 desaparece coa invasión dos visigodos e o centro que establecen en Toledo, que é a gran capital para eles. Produto desa invasión, un home que era de orixe galego, que se chamaba Paulo Orosio, marcha para África, está en contacto con Santo Agostinho de Hipona e ten unha gran pena pola Galaecia, porque é invadida por estes bárbaros xermanos que son os suevos. E escribe unha obra que se chama, alrededor de 420, que é Historia contra os Paganos. O primer libro escrito por un exiliado falando de Galicia é Paulo Orosio, no ano 408, un libro escrito en latín, no norte de África, onde ten xa pena de nós. A cultura galega vai dando os seus froitos, unha cultura popular, unha cultura culta, hai todo unhas cantigas que coñecedes, e finalmente esa Galaecia que dirían os romanos da do conventos lucenses e do conventos bracarenses esgállase. Entón hai unha parte da Galaecia bracarense que vai continuar xa como un reino independente e que vai ir cara ao camiño normal, que é o sur, e despois vai se expandir polo Atlántico, que era o seu horizonte. Entón unha parte de Galicia é mancada, é fanada, e hai unha parte nosa natural que quedou convertida en outro reino, e nos quedamos sometidos ou enganchados ao reino de Castela. Pero, ainda formando parte do reino de Castela, a literatura galega ten unha gran puxanza, a literatura medieval naquel momento é unha literatura de grande calidade, pero xa con Fernando III, en 1232, cambia a estrategia. Este rei aposta por Toledo, xa os reis non son de León, sino que van a ser de Castela. Entón, ese predominio ou esa xeoestrategia que existía en torno ao Atlántico, en torno ao norte, vai se desplazar a Toledo, e Galicia vai ir pendendo referencias, vai ir entrando nunha marxinalidade. A maioría da nobreza tamén vai intentar escapar. Entón, Galicia, digamos que a partir de 1232, cambiaronlle as circunstancias xeopolíticas. Fillo de Fernando III é Afonso X. Afonso X, inda que compón as cantigas en galego, é un home que lexisla en castelán. É un home que toda a documentación fai en castelán. Entón, toda esa documentación real vai entrando pouco a pouco en Galicia, van mandando persoas que ocupan cargos en Galicia, que van, inda que son minoritarios, pero teñen o poder, van ocupando un lugar estratégico e poderoso e van marxinando cada vez máis a literatura, a escrita e a cultura galega. Entón, o castelán pouco a pouco vai se impoñendo. Para min, a referencia desa perda de Galicia en 1419, cando mesmo os representantes galegos non teñen voto ou representación nas cortes, e os galegos son representados por Zamora. Nos de 1419 xa ni siquiera temos representantes nesas cortes que convocaba de cincando o rei, e ao mesmo tempo na escrita, os documentos a partir de 1425-50, cos novos arzobispos, sobre todo que hai nobreza eclesiástica, vai escribir mayoritariamente en castelán e o galego vai desaparecendo. Con todo, o século XV sigue sendo o período que máis documentación ten escrita en galego. Despois de Cataluña, somos a nación que máis documentación aínda conserva, a pesar da exclaustración, do deterioro e todo, documentación escrita, porque había moitos foros, moitas terras, moitos litixios, entón conservamos parte desa documentación que despois xa vai desaparecer. Portugal vai pola súa conta, a tentativa de Castela de volver a reintegrar Portugal perdese na batalla de Alxubarrota en 1385, entón Portugal sigue pola súa conta, non seguimos nun período de decadencia e desa postergación do galego, e ao mesmo tempo eses mosteiros dos que lles falei antes, por poñerlle un exemplo, o Sobrado, o Seira, o 13 deles, van formar parte da congregación de Valladolid, de tal maneira que administrativamente estes mosteiros, todo o que diñeiro que recadaban
parte da tributación de todos os labregos que trabajaban, que traballaban e que tributaban por eles, parte para amañar as obras dos conventos, para enxalzamento da súa obra, pero parte dese dinheiro tamén marchaba para fora. Quero dicir que eses prioratos, monxes, todas esas escolas que había, escolas dentro deses conventos, eran xestionadas por xente de Castela da congregación de Valladolid, que mandaba aqueles empregados para que viñeran a ocupar aquí, que normalmente non querían vir porque aquí tiñan que comer centeo e eles prefían comer pan de Castela, pero con todo acababan vindo aquí, acababan asentando. Entón, todo ese mundo de funcionarios desde a administración eclesiástica, que era a que dominaba todo Galicia, era esa nobreza eclesiástica, pois vai facendo que vayan ocupando grandes cargos, e os galegos desde en cando protestan dicindo: nos nunca temos un posto, nunca nos recoñecedes a noso traballo ou a nosa valía. Entón, pero os galegos son postergados, de tal maneira que vai haber como unha especie sempre de queixa por parte dos galegos, que mesmo hai pouco sale un libriño que se chama Galiciafobia, que acaba de publicar ahora Pérez Vigo na editorial Galaxia, que un pouco recolle toda esa tradición de que os galegos son como desconsiderados, que non son ben tratados, e en cambio hai alguna vez alguna voz que protesta. Pero o que fai nese libro é recoller máis que nada as expresións propias contra os galegos, ¿no? Somos galegos e non nos entendemos, antes puto que gallego, os gallegos non tenen entendimiento, bueno, ten unha chispa delas, sobre todo no século XVI, pois toda a literatura mete a personaxes galegos, porque había moitos que iban a Castela a sega ou a facer traballos humildes a Madrid ou en Lisboa. Entón hai toda unha literatura naquel momento dun personaxe salía ali, e sempre salía un galego porque lle tiña gracia. Entón eso contribuía a que moitas veces eses personaxes pois non foran ben tratados, non? Entón o primeiro que nos empeza a defender é Sagrario de Molina, que é un coengo en Mondoñedo, que escribe unha descripción en 1550 sobre Galicia, e di: pero Galicia é moi bonita, isto é que os que falan dela nunca estiveron aquí, se viñeran aquí xa cambiaban as cousas. Más ou menos o que vai facer despois os salían cantares gallegos. Entón é a primeira defensa contra todos eses que escriben eses tópicos sobre a realidade galega, porque ademais os galegos estaban longe, era un sitio onde chovía moito, moi lonxano, con moitas montañas, donde comían, había unha dieta, unha comida que era diferente da deles. Entón esa diferenciación pois facía que non fóramos nin queridos nin respetados. Entón nada supuxo a incorporación de Portugal ao reino dos Austrias de Felipe II entre 1580 e 1640. Portugal volveu a formar parte de España, pero non tuvo ninguna repercusión, salvo que Camões e algúns escritores pues, usaban o castelán ou consideranse escritores españoles, ainda que escribiren en portugués. Hai unha pequena defensa por parte de Diego Sarmiento en 1614, en 1620 do Conde de Lemos. O Conde de Lemos é o que paga a edición do Quixote, que é un personaxe rico, que é este Conde de Lemos, e fai unha obra que se chama El Búho Gallego, onde di: si se xuntaran todas as aves de España, estuera o rei, que sería águia, pois os galegos serían as coruxas, os vizcaínos serían un tordo. E vai falando dos distintos animales e vai escribindo esa representación nesas cosas, pero intenta defender tímidamente os galegos. Sobre todo defende, di que, pero non vos queixedes porque nos temos o apóstol Santiago, non somos máis cristiáns que ninguén, vos estuvestes invadidos polos árabes. Entón hai unha pequena valía xunto con o Sagrario de Molina para a causa grega, porque o problema da causa grega é que nunca tivemos moi bons valedores. O mismo vai facer máis tarde Trillo Figueroa, 1680, e aquí fago un inciso porque estamos en Pontevedra, porque en 1767 é expulsado un personaxe de Pontevedra que se chamaba Hermenexildo Amado Carballo. Era un xesuita que é expulsado e bota non para aí, marcha e acaba en Italia. E en Italia fai unha obra en latín dedicada a Pontevedra.
Entón estamos co segundo personaxe que dendo exilio volve a recordar o territorio amado, que neste caso é Pontevedra, que é unha obra feita en latín que despois vai traducir en 1853 Pintos Villar o galego. É dicir, un personaxe que morre no exilio recordando neste caso a Pontevedra, como antes recordaba antes pois Pablo Rosio. Outro gran valedor tamén vinculado a Pontevedra é o Padre Sarmiento. O Padre Sarmiento vai recoñecer a lingua popular, vai saber que é unha lingua que ven do latín, e desde a cela do convento que ten alá no Guadarrama, en Madrid, vai intentar valerse a cultura galega, pero guardando esa documentación e casi sin facer publicidade. Entón é o gran valedor. O galego neste tempo estaba postergado, non entraba na escrita, nin entraba en algo que foi moi dramático, na imprenta. A imprenta en Galicia establecese en Monterrey, vais establecer a imprenta nas cidades onde hai obispado para imprimir libros religiosos, pero o galego non entra na imprenta. Era importante que os libros entraran na imprenta, porque eso daba prestigio. Entón a lingua siga o galego siga asociado con a lingua popular, con a lingua que non se escribía, ainda que aparecen algúns pequenos documentos de cando, pero sobre todo que non se imprimían cousas en galego. E a primeira obra que se imprime en galego é unha obra de 1810 que se chama Proezas de Galicia, de Francisco de Mena. É unha, son dous paisanos que falan das, como se defenden contra os franceses, e todas as atrocidades que fan para desfacerse dos franceses, porque invadían o seu territorio, tiñan que defenderse homens e mulleres contra esa invasión. Entón é unha ostentación casi da crueldade, pero é a primeira obra que se imprime en galego. A entrada dos franceses en España creou como fixo xordir dúas visións de cara ao futuro. Un sector conservador que di que hai que manter a orden vixente, co Tribunal da Inquisición, co orden con, tal como estaba, coas prebendas da Igrexa, con absolutismo, e por outro lado hai un sector afrancesado, liberal, que di temos que ser máis modernos, hai que quitarle o poder á Igrexa, hai que buscar que a xente participe unha maneira de instruir a xente. Entón hai un enfrentamento que nace en 1812 que xa se ve na Constitución de 1812, a Constitución que creamos liberais mentre está toda España cercada polos franceses, e que van intentar construir un novo Estado liberal dentro das posibilidades que ten. Entón, fruto desa Constitución, que vai dar moita importancia ao rei, vai dar moita importancia con todo o catolicismo e o centralismo, non se lle dou un papel importante ao federalismo nin a os reinos que compoñían España. Naquel momento falábase do reino de Galicia, que recoñecíase como unha unidade. Entón, en ese momento deciden facer unha nova división para quitarle o poder á Igrexa, e fan unha nova división en 1822 que se volve a reafirmar en 1833, e divídenos en 4 canchos. Son as 4 provincias. Copian o modelo francés das prefecturas e Galicia queda dividida en 4 canchos. Quedanse ao mesmo tempo, van a aparecer os partidos judiciais, as diputacións, e aparece esa división provincial. Os intelectuales pareceulles mal esa división, porque era dividir un territorio que tiña unha unidade, ao mesmo tempo xa perderamos parte de Portugal, e dentro desa nova división había unha parte do galego de Asturias, unha parte do galego do Bierzo e unha parte do galego de León que se perdía tamén, que son terras de fala galego. Entón, hai unha especie de malestar e van a loitar para que se respete un pouco a Galicia, para que, decir, primeiro dividídenos, pois mandádenos un montón de xente, a lingua non se respeta. Entón, en 1846, un personaxe que está en Santiago, que é Antolín Faraldo Asorei, aproveitando que vai haber un alzamento militar, un pronunciamento liberal contra Narváez, que representa a liña absolutista, pois vai a facer unha proclama en Santiago, que fai o 15 de abril de 1846, que di: cansado Galicia de ser unha colonia de la corte, tal, e vai a apoyar ese levantamento militar. Ese levantamento militar, que vai no ver en parte en Murguía, que era un rapaz pequeniño que traballaba na botica do pai na Praza do Pan, hoxe Cervantes, en Santiago, ve esas batallas en Santiago dos liberais
para contra os absolutistas, que despois van ser fusilados en Carral, e vai quedar grabado e vai nos repetir moito máis allá. Entón, 1846 é unha referencia de un grupo de intelectuales que intenta defender Valencia a Galicia, pero que nas armas fracasa. Entón, só nos queda, xa que fracasamos coas armas, a arma da literatura e da lingua. Entón, a partir de aí volvemos a outro personaxe relevante de Pontevedra, viva Pontevedra, que é Xoán Manuel Pintos. E Xoán Manuel Pintos publica aquí, en Pontevedra, por entregas, un libriño que é o primer libro en galego casi íntegro, que é a Gaita Gallega. A Gaita Gallega ten un tamborileiro que máis ou menos di: galegos, temos que axuntarnos, temos que defender a nosa lingua, porque é moi bonita, porque ele era profesor de latín, porque ven do latín. Ao mesmo tempo mete un tamborileiro que é de fora, que se chama Pedro Luaces, e dille: Luaces, mira, esta palabra ven de aquí. Entón hai como unha pedagogía, hai como unha bandeira dicindo: galegos, temos que unirnos, defender o noso. Entonces, digamos que o fracaso de Antolín é continuado co acerto dese chamamento literario, que é o que fai Pintos. Entón, que van a facer os demais? Seguir o exemplo de Pintos. Entón, Murría di: ah, despois ven, xa anteriormente veré a Aguiar, que é un afrancesado e liberal, e di: nos non somos calquera cousa, porque nós temos uns antepasados moi, moi ilustres. E vai a Francia, rouba aos franceses os celtas e tráenos para Galicia, di. Os celtas non viñeron de Francia, os celtas son galegos e pois foron para Francia. Non, que entra un libriño no ano 49 donde xa pretende buscar ese prestixio, porque anteriormente buscaban os prestixios das nacións en que eran descendentes dos gregos, ou que foran fundados por Teucro, ou porque eran fillos de Noé, Noia, ou porque foran descendentes de Lot, ou de calquer personaxe. Sempre andaban buscando antepasados ilustres, porque todo mundo quere ter un pai ilustre ou unha nai ilustre, ninguén quere ser, sempre quere ter un escudo na familia. Entón, Murguía, no ano 1865, empeza a publicar por entregas unha historia de Galicia, que empezaba de unha historia tamén rigurosa, seguindo a idea de Brea Guiar, volvendo a rebuscar ese antepasados galegos, celtas, dicindo que eran unha nacionalidade, que eran estaban adornados con grandes tributos, atributos, mentres que os outros foron invadidos polos árabes e eran semitas e non formaban parte dun pobo tan ilustre. Todas estas tentativas de crear un novo proxecto para España van fraguar na Primeira República, 1873, que é unha tentativa de crear un proxecto que non fose monárquico, que fora algo máis descentralizado, pero que fracasa e que ao final vai se impoñer en 1875 a restauración borbónica coa figura de Alfonso XII de Borbón. Volvemos ao catolicismo, volvemos ao centralismo, volvemos ao absolutismo. Entón, ese camiño queda cerrado, inda que despois Pi y Margall pues vai publicar no 77 Las nacionalidades, e vai pensar nun proxecto federal para España. Dentro desa liña, os galegos van a propoñer en 1887 en Lugo un texto que se chama Proxecto de Constitución para el Futuro Estado. Para min ese é un libro moi importante, porque é a primeira vez donde eles propoñen unha autonomía integral para Galicia, donde di: dentro de España poden convivir outras linguas e outras culturas, e pode haber outro estado, outras nacións que convivan. E xa eles deseñan un estatuto, un posible estatuto, que outra cosa é discutible que atribucións poden ter, ou cales son as que corresponden ao estado central e cales corresponden ás outras nacións, pero aí xa hai unha tentativa de federalista. Un pouco máis adiante, en 1889, Manuel Murguía xa fai un libro que se chama El regionalismo galego. Pero ao mesmo tempo, ese mismo ano, Alfredo Brañas fai outro libro que se chama El regionalismo gallego. A diferencia entre Brañas e Murguía é que, mentre Murguía era liberal, Alfredo Brañas era ultraconservador, moi católico, e que non quere nada co liberalismo, que é partidario defender a tradición galega, coa
coa súa lingua e coa súa cultura, pero non modelo pre capitalista, que non que se mantivese o antigo orden, mesmo que pudese existir un rei, dicir, hai un proxecto, pero recoñece un rexionalismo ou unhas diferencias, o feito diferencial galego en Murguía tamén. Pase que a liña de Murguía vai ter moito máis éxito porque en 1900 Alfredo Brañas morre. O importante é que en 1901 en Barcelona aparece pola fusión de dous partidos la Lliga Regionalista, e ali aparece un personaxe moi importante que se chama Francesc Cambó, que é moi listo e moi rico, moi listo e moi rico, e que vai intentar como axuntar os catalans, dicindo temos que facer un novo proxecto para España, temos que defender os nosos intereses, xa se perder a parte do imperio colonial, e pensa na burguesía catalana e busca unha alternativa. E entón este home nas eleccións de 1905 xa se apoderan do Concello de Barcelona. Barcelona forma parte xa da Liga, non ten nada que ver cos partidos dinásticos, nin cos conservadores, nin cos liberais, senón que é un partido xa catalanista que ocupa unha sede importante como o Concello de Barcelona, porque sobre todo Barcelona é unha cidade de referencia. Por comparar, en 1905, nese triunfo catalán, por fin crease en Galicia a primeira institución que vai defender a lingua e a cultura galega, a Real Academia Galega. Crease na Coruña, porque Murguía xa está en na Coruña, e crea esa institución. Pero esa institución ten o paradoxo de que quere defender a lingua e a cultura galega, pero vai non facer desde o castelán. Eso soubo moi ben, velo moi ben Emilia Pardo Bazán, que era moi rica e moi lista, moi lista, e unha gran polígota, que decía que lle quería moi ben a lingua catalana e non lle quería tanto a galega, dixo, o defecto que teñen os galegos é que escriben nunha lingua que non fala. Porque a maioría destes intelectuales que coñecemos, como sabemos, polas cartas e polas relacións, desenvolvíase en castelán, pola presión do ambiente e pola cultura na que foran educados, pero non había esa coherencia entre lingua e militancia. Entón, frente ao modelo catalán, que sí que estaba desde Cataluña implantando un modelo coherente, non estábamos practicando un modelo incoherente. Solidaridade catalana e a conxunción dos catalanes en 1907, para ir ás eleccións e quitan a maioría das cartas de diputados que se xogaban en Cataluña. Cando hai que escoller diputados para Madrid, todos os diputados van ser catalanes, case todos. Non sei se eran 40 ou 50, pois casi o 90% deses resultados é a primeira vez onde lle din: nós temos unhas institucións propias, temos personaxes catalans e vamos defender os nosos intereses en Madrid. O gran triunfo da solidaridade catalana en 1907 cambia as circunstancias. Por ir a un personaxe que os vai ser coñecido, que Castelao, en 1910 Castelao empeza a militar en política, porque o pai, que fora alcalde, colocado por o presidente da Diputación, despois deixa de ser alcalde, e colocaron na alcaldía un representante dos liberais, dos Gasset, que era o partido de Padrón. Entón, o pai, para defender os seus intereses, crea un periódico que se chama El Barbero Municipal, e mete o fillo de dibuixante facendo caricaturas políticas e satíricas. Entón, Castelao xa coñece, está ainda estudiando medicina, acababa a carreira de medicina, está xa militando dentro da política, sabendo as cacicadas que lle fan, as alteracións nas eleccións, a manipulación das listas, porque as eleccións todo era un teatro. É dicir, convocaba o rei, decía yo, a partido determinado, Sagasta ou Cánavas, convoca eleccións, pero era dicir, xa tes o goberno. Entón, desde arriba sabía que iba a gañar, manipulaba resultados, facíase unha serie de teatros con eleccións, pero os resultados eran os que les poñían por atrás. A xente iba por ali, metía un papel, pero non se reflectía. De tal maneira que mesmo había algún sitio de onde, si non se presentaba unha persoa polo artigo 29, pois xa non se convocaban eleccións. Aí ven a famosa expresión que conocedes todos, polo 29. Pois esa expresión de polo carallo 29 era que eran aquelas persoas que xa nin convocaban eleccións, facían as actas e xa ian diputados.
Esa era a situación de manipulación de esas pocas persoas que votaban, porque era un censo moi reducido, eran xente que só era propietaria e era moi reducido, e o máster era un teatro e só era aí pouco pintado. O que si me interesa é que en 1914 os cataláns, despois de andar pelexando e de demostrar o poder que tiñan en Madrid, dinlle, nos queremos gobernar, nos queremos ter unha especie de autogoberno. Entón, inda que piden a autonomía, non ya consiguen dar, pero no ano 1914 danlle algo que se chama la mancomunidad. La mancomunidad é entre as diputacións de Barcelona e as outras, xuntadevos, mirade de facer cousas conxuntas, creade unhas institucións, e os cataláns comprade la riba, aproveitan a mancomunidad para crear a cátedra de catalán, as bibliotecas catalanas, centros de formación de catalán. Entón usan por primeira vez o poder para ir creando unha infraestructura que lles vai dar moita prestancia, van ter a súa gramática, van ter ser unha serie de elementos, teñen unhas institucións que os galegos non temos, non son único que temos naquel momento é a Academia Galega, pouco fai, porque non case non pode facer nada porque non ten recursos, mentre que os catalans van usar todo ese poder dos municipios, das diputacións para tirar. Os galegos empezan a reaccionar en 1916. Antón Villar Ponte publica un libro en 1916 que se chama Nuestra afirmación regional, nacionalismo gallego. É a primeira vez de que é consciente de que os galegos estamos atrasados con respecto a Cataluña, que non defendemos a nosa lingua e a nosa cultura, que estaba casi medio morta porque morrera Rosalía, porque de morrer a Curros, non había relevancia, estaba Cabanillas, pero alá en Cuba, facendo o primer poemario, pero casi non se sabía del. Entón, está un pouco desesperado e hai que defender a lingua, a cultura, por eso quita ese libro tan importante. Entón, a partir dese libro, que ten dúas edicións, vai haber unhas edicións en 1918, que son as edicións de febreiro de 18, e Cambó ten un proxecto para España e di, o de Cataluña seguimos moi ben, ora temos que ir a convencer os galegos para conseguir uns cuantos deputados en Madrid, temos que ir convencer os asturianos, temos que ir convencer os cataláns, e se temos xa o Congreso de Madrid podemos facer esa transformación dunha España descentralizada, máis moderna, máis avanzada, e que poder avanzar cara ese proxecto de autonomías e de futuro. Pero os resultados en Galicia foron moi malos, e nesas eleccións xa participa los Aradieguez e outros, pero non consigo poder suficiente. Entón Cambó, inda que vai intentar, después van a facer ministro, inda que vai intentar co rei que desconceda unha autonomía máis grande que a mancomunidade, de acrecentar aquilo, pois non o consigo. Ven a Asamblea de Lugo, que sabe desde o 18, onde as Irmandades da Fala xa se convierten en nacionalistas, e Castelao en 1919 ten unha frase que a mí me gusta moito, que creo que nos retrata ben os galegos, que di: xa estamos fartos de arqueólogos, agora compren arquitectos. É dicir, os galegos somos moi dados a buscar as cousas no pasado e non construir pontes cara ao futuro. Temos que mirar de facer cousas, non facer tantos museos ou museos arqueolóxicos ou gabinetes de curiosidades, sino que hai que construir como nese momento estaban facendo os cataláns, porque os cataláns van a apoiar a modernidade, van a asociar o galego, o digo, o catalán, co deseño, coa modernidade, traducir os clásicos, non que teña ese aire pois rural ou chocalleiro que a veces a xente lle escapa. Entón é unha frase que rescatei para que deixades a súa opinión. Vicente Risco aproveita a teoría de Martínez Murguía en 1920, que era a teoría do nacionalismo galego. Despois, un gran personaxe da Coruña, que é un abogado que se chama Lois Peñanov, en 1922, saca un libro que é La Mancomunidad Gallega, donde di, polo menos que teñamos o que teñen os cataláns, que é La Mancomunidad. Pero é un libro que queda en a erudición e que non se traduce en ningún acos. Siguen na prensa, que xa non mostito, siguen aparecendo artigos continuos para a favor da dignificación galega, da dignidade, de recuperemos a nosa cultura, de que necesitamos darnos a valer, pero seguimos sin ter poder político. De feito, nunca tivemos poder político.
Por eso, en 1923, hai un proxecto que se chama Galeuzca, que asocia aos galegos, aos vascos e catalanes, para que en Madrid haxa un proxecto para que ese proxecto de mancomunidad se poderá extender ou que se poderá chegar a unha autonomía integral. Por iso, Vicente Risco e Losada Diéguez van participar, seducidos por José Calvo Sotelo, para entrar na Diputación de Ourense e na Diputación de Pontevedra, para que a cambio lle deran, que é o que lle prometen, unha mancomunidad para Galicia. Eles van encantados con ese proxecto, convocan unhas poucas reunións, pero o goberno central, que estamos xa na ditadura de Primo de Rivera, non lle concede esa mancomunidad e síntese defraudados. Di un refrán: prometer e non dar, os estúpidos fai alegrar. De tal maneira que eles quedan moi defraudados e quedan moi alterados, moi incómodos, e o nacionalismo galego tamén consideraron que foi unha equivocación. Entón Castelao, que criticaba que entraran na ditadura de Primo de Rivera, como dicindo, non creade nos paxariños preñados, isto non vai ser nada, Castelao nese sentido quedou como resguardado, como dicindo, eu non entendo de política, pero eu non creo sobre todo nese tipo de xente. Porque Castelao naquelas alturas, inda que tiña problemas de visión, quería ser pintor. Casi non exercía a medicina, por eso se presentaron as oposicións e sale, danlle un posto de estadística e escolle Pontevedra, ven en 1926, como dixo antes Ángeles, para aquí. E cando ten lugar en 1930, cando se ve que a monarquía se desmorona, que aquilo xa non ten amaño e que o republicanismo estaba moi vivo, cando ten lugar no García Barbón un acto do 25 de xullo, no que facía eses cartéis Camilo Díaz Baliño, pois o discurso político dá o Paz Andrade, o discurso de artista dá o Castelao, porque en aquel momento el só quería ser un literato ou un escritor, un artista, pero non lle interesaba a política. Pero Castelao tiña un gran capital político, non se involucrara coa ditadura, tiña moita popularidade, tiña os dibuxos de humor que publicara no Galicia e depois en Faro de Vigo e antes na nosa terra, era querido, era coñecido, tiña unha estampa na que el facía outras caricaturas. Entonces alguén, entre eles Paz Andrade e Alexandre Góvide, dille: ti tes que ser o candidato do galeguismo a Madrid, porque eres un home popular, respetado, non eres éticamente, non tes ningún problema. Entonces el acepta a participación en política e presenta as eleccións en 1931 dentro das Irmandades da Fala, porque ainda non existía o Partido Galeguista. Entón el entra en política, ten que convertirse en política, ten que aprender rápido de política, ten que moverse ben en Madrid para descubrir todas as trampas que ya tamén existen en política, todas as artes que hai en política. E os galegos pelexan por ese estatuto, e o 4 de xuño de 1931 xúntanse todos na Coruña para aprobar un estatuto, porque aparecen 5 estatutos, un elaborado polo Seminario de Estudos Galegos, outro por labor galeguista de Pontevedra, outro polo Secretariado de Madrid, e hai que decir un estatuto. Entón, ali xúntanse para aprobar un estatuto. Cataluña xa tiña un estatuto, o segundo xa a ser Galicia, e resulta que non se pode aprobar ninguna porque están elaborando a Constitución, e mentre non se aproba a Constitución en decembro non pode haber estatutos de autonomía, porque os estatutos de autonomía vai nos outorgar a Constitución. Entón dille: tedes que deixar todo parado hasta que se aproba a Constitución. Unha vez que se aproba a Constitución, dille, pois para que xa haxe un estatuto de autonomía teñen que xuntarse os concellos, aprobalos, e hai que poñer isto en movimento, de tal maneira que a iniciativa vai ser por parte do Partido Galeguista e de un personaxe que Mariano Rajoy Lelu, que o seu antepasado, que se involucra, porque é concelleiro en Santiago, e desde Santiago vamos convocar os concellos galegos para redactar un estatuto, e Lelu, Rajoy Lelu, xunto con Alexandre Bóveda, man a man, van conseguir elaborar uns estatutos que se van a aprobar en decembro do 32 para ser plebiscitado. Un éxito. Conseguiu o máis difícil.
temos un estatuto en 1932, tocaron as campás de Compostela, retransmitiuse en directo por unha radio a Buenos Aires para que fora celebrado ese triunfo do estatuto, e só quedaba pendente de que Madrid dixera cando tiña que ser plebiscitado ou aprobado. Eles xa esperaban en febreiro, esperan en febreiro a autorización de Madrid, pero a flor de febreiro non vai o fruteiro, di o refrán. Entón, non lles chega esa autorización, siguen esperando. Casares Quiroga ten outras urxencias, ven o problema de casas nuevas, e un enfrentamento da República en un pobo andaluz, atacan a Azaña. Entón, ao final, Azaña destituído, o presidente da dimisión, hai que convocar a eles. Entón, cando se iban aprobar o estatuto da autonomía, hai que convocar eleccións. Veñen as eleccións, que se convocan en novembro do 33, e resulta que non as dereitas aprenderan xa a unirse e a traballar xuntos. O Partido Socialista e o Partido Republicano van separados, o cal penalizaba moito naquel momento, e sale o que é o Bienio Negro de Lerroux, e ese período onde suprimen a autonomía de Cataluña, onde non queren a reforma agraria, non queren dar máis estatutos. Entonces o estatuto de autonomía queda parado, os proxectos galegos. Entón, non só iso, senón que Castelao, que xa deixa de ser deputado e ven para Pontevedra, en xaneiro do 34 é escollido secretario político do Partido Galeguista, e mentres que Alexandre Bóveda é o secretario de organización. Entón, os dous din: temos que pelexar para sacar o estatuto que quedou parado, con estas dereitas non podemos facer nada, porque en aquel momento había un personaxe de Pontevedra que era Emiliano Iglesias Ambrosio do Partido Radical, que dille: nada de galego, nada de estatuto, volvamos ás de antes, estas ideas non nos interesan. El vai conseguir que desde o goberno collan a Castelao e a Bóveda e os trasladen unha Cádiz, que é a Bóveda, e a Castelao, Badajoz. Mandos para ali para que non sigan tendo influencia na sociedade galega, para que aquel o tema do estatuto se olvide, e ele está lá desterrado desde setembro, novembro do 34. Entón, como ele sabe que está desterrado en novembro en Badajoz, o que vai facer é: como contacto eu coa galeguidade, como contacto eu cos membros do Partido Galeguista que seguía crecendo, vou facer unha serie de artigos que publico na nosa terra a partir de abril do 35, para que sigan un pouco as miñas instruccións, para mandarlle a doutrina galega, para manterlos en contacto e que non este illado, porque na parte das cartas que recibía, pois necesitaba contactar co periódico. Entón, aí é onde nacen os primeiros artigos, que pois van constituir o adro de Sempre en Galiza, a primeira parte de Sempre en Galiza, porque, como imos ver despois, Sempre en Galiza é un libro acumulativo dese labor de Castelao, que sempre vai facerse fora. É un libro que non se fai en Galiza, é un libro que se fai fora e cos poucos recursos que ten, porque non ten bibliotecas, porque non pode consultar, ten que usar a súa prodixiosa memoria, ten que aproveitar a tradición toda do galeguismo que vos contaba antes, que ven desde Murguía, de Brea e Aguiar para adiante. É unha historia, por iso é un libro nese sentido fascinante, porque el ten un don que escribe moi ben, un home que sempre ha admirado por vascos e catalans por ese talento. Entón, el fai ese libro, como os dixen, que adro. Por desgracia, cando xa veñen as eleccións de febreiro de 36, xa estaba maduro a sociedade galega para aprobar un estatuto de autonomía, con as dificultades que era conseguir ese plebiscito tan alto, coa colaboración das esquerdas e de outra xente que por fin se implicou no proxecto. Aprobou o estatuto o 28 de xuño, como ben sabedes, e el marchou rapidamente para entregar ese estatuto, presentalo ao presidente das Cortes e ao presidente da República, pero xa estaba programado desde antes o golpe de Estado contra a legitimidade da República. E entón colle uno a Castelao, que foi para ali entregar aquela documentación xunto coa muller. El xa non pudo regresar, porque xa quedaron interrumpidas as relacións, as comunicacións con Galicia, e el ten que facer esa gran defensa da República, con eses magníficos dibuxos que van
percorrer o mundo, queres ver traducidos a distintas linguas, porque se converte un home popular, nos selos que estampa a República, ese gran dibuixante que Castelao é o home que máis resoancia vai ter fora e que vai ser máis reproducido, mesmo traducido, porque é un dos grandes valedores da República, que tiña grandes dibuixantes, por exemplo, Souto, ¿no? Algún deles podes verlo despois na exposición. Entón, ten que facer entre Valencia, entre bombardeos, entre ataques, entre mesmo nos refugios, vai escribindo o que se vai chamar o libro primeiro, que o fai entre o 37, entre agosto de 37 e o 38, despois vai a Urs, que é onde expón a súa obra, e en agosto de 1938, pois, marcha por Nova York para conseguir apoio económico para a República, que estaba de xa fiuzada, que solo era apoiada por México ao principio, e despois por a axuda de Urs, ¿no? Entón, ali colle, cando está facendo a campaña, acaba de chegar de Cuba para pedir axuda económica, que de vender dibuixos, de facer de todo, de pasar mesmo privacións, é un home enfermo, con a gran cegueira, porque tuvera aquela enfermidade xa no ano 14, entón, bueno, con todo, entrégase a defensa da República. Para pena súa, en 1939, pois xa colle de regreso a Nova York, e a documentación que ten, que podes ver alguna justamente na exposición, a documentación diplomática que ten, pois non lle vale, é un ciudadano republicano, pero é un home casi ilegal en Estados Unidos, entón el busca escapar o antes que poida para un sitio que acolla. Primeiro pensa en México, despois pensa en Caracas, pero finalmente donde el quería era acabar en Buenos Aires, porque había unha colectividade galega moi grande, emigrante, ao mesmo tempo tiña fascinación por él, se era considerado un símbolo case en vida, coñecían os dibuixos que ian chegando e que mesmo se reproduciran en Buenos Aires, en que naquel momento o goberno era adverso á República, pero sin embargo a cidadanía era pro-republicana, e ao final consigue chegar ali en 1940, e en 1940 empezou a facer o que se chama o segundo libro. Hai o Adro, o libro primeiro, e o segundo libro que é o que empezou a facer ali. E en 1942 e 43, estando ali, inda que xa o seu especial interese a defensa do Estatuto de Autonomía, a actividade política, intentar que a Terceira República sexa federal para evitar todas esas consecuencias que xa tuvera anterior, que non era unha obra total. E el, en 1944, xa é un pouco consciente de que o final da guerra se achega, os republicanos están moi ilusionados, o saúdo en Argentina era mañana en España, non desfixeran casi as maletas, o final da guerra era posible, xa desaparecer a Mussolini, iba a desaparecer Hitler, entón o próximo era Franco e Salazar, entón está moi ilusionado. Eu creo que acelerou a edición do Sempre en Galiza para telo en 1945, porque o Sempre en Galicia para el convértese como unha especie de documento para que decirlle aos españoles de este a memoria de Galicia, este a memoria da tradición galega, este é toda a nosa loita, mesmo os mortos, por iso está tamén dedicado a Alexandre Bóveda, os mortos que tuvo que padecer Galicia nunha guerra que non tivo por defender un estatuto, por defender unha república, non somos dignos de ser considerados nun futuro goberno republicano de tendencia federal, e mesmo sería ideal que aquela parte que vos contaba antes, que se esgallou de Galicia, que é a Galicia bracarense, formase parte nun proxecto federal para que houvese unha república, unha España federal, unha nova España, que é a España que describe con H, e ao mesmo tempo, pois, toda Europa fose un Estado federal e todo o mundo fose un Estado federal. Por eso fai esa edición de que sabemos o precio que lle valeu, temolo aquí, 10.629 pesos, non sabemos a tiraxe que se fixo, o precio era 4 pesetas, e é un libro que xa non, inda que despois vai crear o Consello de Galiza para intentar defender ese estatuto e eses dereitos que ten Galicia como nación, eses dereitos de mesmo que defende de autodeterminación, pois vai intentar defendelo no que pode, mesmo vai a ser un ministro na República en 1946,
pero a República non vai ter o pulo suficiente, onde que os catalanes e os vascos sempre se van manter no goberno da República. Ele é o único deputado, digo, o único ministro galeguista, e vai conseguir para min outro dos grandes éxitos de Castelao, que en 1945, en novembro, consigue nas Cortes en México que aprobe a comisión que ten que dictaminar sobre o estatuto, porque o estatuto quedara pendente en 1936, como lles dixen antes, en xullo, nas Cortes estaba pendente que se creara a comisión de estatutos para dictaminar a favor do estatuto e que aprobara e que fora aprobado por Cortes. Aí ten a complicidade dos vascos e dos catalanes, sobre todo de Manuel de Irujo, e vai decirle: o estatuto vámoslo a aprobar, e vamos a sacar adiante, e consigue que o estatuto de autonomía sexa aprobado en México nas Cortes do ano 45. El vai no celebrar facendo un libro en 1948 que se chama o Estatuto de Galicia, pero despois a él, que sigue moi enfermo, que ten ese cáncer de pulmón, a realidade da República que vai cambiar, moitos membros de Galeusca van a apostar por unha reforma donde se incorpore a monarquía, donde se poda haber un estatuto de autonomía, pero ele vai ser republicano, demócrata, liberal, nacionalista galego, e non vai participar deses proxectos que lle propoñen xa, sobre todo o Pacto de San Juan de Luz, onde queren buscar unha vía parlamentaria, perdón, unha vía de monarquía parlamentaria, cando xa o fillo Juan Carlos vai mandar o fillo, Juan Carlos, sí, manda yo o seu fillo para educalo e crear o sucesor de Franco. Él vai ser leal á República, ten un comportamento ético, e iso vai facer que Castelao se convirta nun símbolo pola súa propia actitude, e que ese gran libro que é admirado por todos, que ese cúmulo de esa experiencia de Galicia, ese dereitos que ten Galicia, tenga xa ante en conta, pois forman parte desas edicións que van ir entrando clandestinamente, e todas esas cosas que tamén explicou da Silva. Eu aquí xa quedo e entramos na quenda de preguntas. Moitas gracias. Antes de nada, eu creo que abro primeiro o micro para toda aquela persona que queira comentar sobre as catro conferencias ou charlas. Bueno, non sei se tamén queda algo que vos gustaría comentar. Nada, que tímidos. Bueno, pues empezo un pouco, bueno, a ver se si podemos xuntar un pouco as catro conferencias, ¿no? Non sei se hai algún fío de todo o que escoites, sí que obviamente hai fíos interesantes. Polo meu traballo tamén teño que recoñecer que teño máis coñecemento ou máis afinidade coa tipografía, obviamente, así que vou escorar para empezar por aí, ¿no? Eu creo que das cousas que pode tamén ter que ver co resto das conferencias é a liña identitaria, ¿no? Como non só a través dos traballos, da historia, do que nos acaba de contar todo o relato Miguel, de como se fragua esta obra tan emblemática, é curioso que tamén se reflexe non só nos textos, que obviamente son como la parte máis evidente, tanto la oral como la escrita, de que nos chegue esa historia, sino que la representación, eu diría tamén, non só da gráfica, da tipografía, sino de toda a gráfica, de que teñamos todas unha serie de portadas e unhas ilustracións, que además era unha parte da máis coñecida de Castelao tamén, ¿no? Os debuxos que como comentaba Miguel, foron como un pouco o principio de toda a historia, ¿no? Como se vai recoñecendo un personaxe a través de unhas viñetas. Eu creo que de forma máis inconsciente, como ti explicabas, se empeza
a traballar nunhas gráficas e unha tipografía. Eu creo que a gráfica é moito máis consciente que a tipografía, curiosamente, porque a tipografía ou ese dibuxo que se fai das letras parecen que son máis espontáneas cando non o son, e a mellor tampouco lle damos a importancia que ten, pois porque pasan desapercibidos. Comentabas, nunca falou da tipografía Castelao, e eu diría ni Castelao, nin os críticos de Castelao, non? Non se fala desapertado, e como que non existe, cando evidentemente, e un pouco polo que comentaba Natalia, é moi obvio que se construí unha identidade tamén a partir da tipografía, non? hai unha consciencia de crear unha identidade, pero por que desaparece? Por que non se ve? Bueno, creo que acertaches no resume destes relatores, porque xo dixen que Castelao dá para moitas conferencias e para moitos temas, e debemos de demasiado. Castelao é demasiado grande, é dicir, non só é a tipografía, non é a botella de mandarín que vemos aquí, sino que un dos grandes méritos de Castelao é que, a pesar, e iso tamén lo ides ver na exposición, de que se trata de ocultar e de censurar, é tan grande que mesmo o povo galego convertiu nun símbolo. A xente leva tatuada, eu vin tatuaxes de algunhas persoas que os levan no seu corpo o nome de Castelao, vin o escudo de Nantes mortos que escravos, de Nantes mortos que escravas, que con algunha escritora, é dicir, a xente identifícase emocionalmente con eses dibuxos de Castelao, hai xente donde entras en estudios, está a foto do Che, están dibuxos de Castelao, están as pegatinas, están na cartelería, están os chaveiros. É dicir, Castelao foi capaz de permear, a pesar da censura e da imposición que hubo, de chegar a moita xente, e non só nos niveles cultos. Outra cosa é si, María Victoria Carballo Calera, que fixo un libro sobre as ilustracións, outros investigadores que se fixeron traballos sobre as capas, as cobertas de Castelao, está aí, ou se merecería máis teses, porque Castelao, que eu saiba, só ten unha tese na universidade. Entón, é unha pena que outros aspectos non sean enfocados. Entón, el, xunto con Camilo Díaz Bariño, como dixo ela, é o creador da... é o deseñador nacional, os dolmes, o mundo celta, o mundo medieval, o mundo católico de Camilo Díaz Bariño, está aí. Son valores que non registrou, non o explicou, porque estaban tan apurados de tempo a facer tantas cousas, non cobraban dereitos de autor, entregábanse os sábados e domingos, casi tiñan que abandonar a súa familia. Era un partido sen recursos casi económicos, só poderon liberar un home que é Víctor Casas. É dicir, a fazaña do galeguismo é moito máis grande, por iso vos facía o relato, porque, como dixo moi ben Natalia, se foran cataláns, se tuveramos un cambó, se tuveramos unha burguesía que nos apoiara, as cousas cambian, pero aquí hai que facelo con amor, con entrega, con esforzo, pagando as consecuencias economicamente, emocionalmente. Ese, eu creo que o gran mérito de que o nacionalismo, porque somos os nacionalistas dos pobres, non somos os dos grandes recursos, pois é un gran mérito. E creo que, en parte, o povo galego, cando decide que ten que ser enterrado en San Domingos de Banabal, que só está Rosalía, está él, inda que despois van estar outros, son indiscutibles. Ninguén discute se o aeroporto de Santiago se ten que chamar Rosalía de Castro ou Castelao, é que ten que ser un dos dous. Os outros, hai nos grandes, sí, podía ser Alexandre, de acordo, pero hai outros que son, pola súa grandeza, moi importantes. Eu creo que estas xornadas e todas as que ainda lle debemos teñen que un pouco recoñecer ese grande labor que eu te distí, e que os que estades nas universidades tedes que encargar novos traballos ou novas teses para que se poda enfocar. Pero que a min, e non quero estenderme máis, creo que o povo galego, dentro da súa inadancia, foi un gran amador de Castelao, un home que o quixo e que o admiraba, porque sabía que lle dou dignidade, que buscou o que se identificaba neses dibuixos de cousas da vida, e por eso parte do que vemos ver na exposición do 84, desa indignidade que vai haber no ano 84, e porque Castelao crían
que se volvía a Galicia tiña que volver dunha maneira máis grande, porque o pobo debíalle tanto que non lle deron tempo a regalarlle esas emocións, e a xente enfadouse e tivo lugar o que ides ver que fotografou en parte Xan Carballo. Vale, eu estou totalmente da acordo da importancia de Castelao e de Cánovas Díaz, de outros, de tantos. Como xa dixen, non se construe unha cousa tan grande unha persoa soa. E logo unha cousa que eu penso que é fundamental, e comparto totalmente contigo, é a corazón. Eu creo que non eran conscientes, como somos agora, da importancia do que é a tipografía. Agora, por exemplo, hai un montón de pobos en países que construen tipografías con identidade súa. O sea, é algo que se está a pasar agora, pero agora se pasaron uns cantos anos. Eles fixeron con nada, simplemente con acción, simplemente debuxando co que tiñan a mão, que era o seu bolígrafo, a súa pluma, o dúctil que tiña, con eso construíron toda unha linguaxe que agora heredamos, que creo que temos que aproveitar e seguir estudiando, que é, falta moito por saber todavía. Bueno, pero esa tipografía, eso sí, esa tipografía característica que te identificas como galega, tamén ten unhos rasgos que aparecen en outros países, ¿no? É decir, que é consecuencia do cincel, é o dúctil o que marca formas, porque ven, por eso fala galego da epigrafía, porque ten as súas referencias no dintel do Pórtico da Gloria, por a importancia que ten a catedral, esa epigrafía en concreto, o mestre Mateo, claro, son formas que se construen o petar o material ca pedra. Entón, eso é a resultante, eso pase tamén a vasca, tamén ten a chapeliña esa. Entón, é consecuencia do dúctico que se fai, o que fan en Castelao, a miña de Valliños e os demais, é extrapolar eso o debuxo ao manual, pero por unha vinculación coa seu estudio histórico e a seu reivindicación da arte galega. Entón, por eso ten esas formas. Non foron nada, porque tiña que tiñan formas, porque aí estaban os trisqueis, toda a parte celta, pero eles querían, eu creo que querían escapar un poquitín de eso, porque, bueno, non era tan evidente que a historia Galicia sexa ese orixe. Entón, bueno, eso. Eles miraban a súa historia para poder construir esa forma, e foron moi conscientes de por que esa forma, o sea, aunque non escribesen sobre elo, pero foron super conscientes, porque non é normal que tanta xente, claro que falaban entre eles e demais, o mellor non da tipografía, vían os seus traballos, sabía que cada un facía o que facía, estaban moi ben informados, eran eruditos e sabían moi todo do seu. Entón, ten un porqué, ten un orixe claro, creo. Bueno, mellor me equivoco, pero eu estou firmemente convencida de que ese non son a única, creo que eso é un motivo, por iso é outra cousinha máis que aportou Castelao e outros, que porque temos que estar bastante orgullosos, a verdade, a día de hoxe. Bueno, en canto ao tema das edicións, ¿no? que traballaba, a dificultad de editar os libros, e tiven bueno, un privilegio, creo que de coñecer e de que me contou de primeira man Isa Díaz Pardo, ¿no? Como traían os libros, ¿no? Todo levaban para lá os originais, os imprimían en Argentina, en Buenos Aires, e os traía despois para aquí, en donde os ponían a venta, me decían, de forma clandestina diante das librerías. Isto o transmitiu Isaac xa fai un montón de tempo, e me decía que le era un, bueno, sempre se sacaba como valor, e decía, eu o único que me dediquei foi a trasegar os libros e encher as maletas de aquí para lá e de Argentina para aquí, ¿no? Un pouco ese tema da dificultad das edicións, ¿no? Ese atranco que continuamente se estaba utilizando, e de
de ver os libros como algo prohibido e non, o sea, realmente é difícil de pensar hoxe, ¿no?, en que los libros arden. Creo que hai moitas referencias efectivamente sobre e moita literatura sobre a edición. Non sei que sensación podemos ter de hoxe, de toda esa época, o sea, que estudiaste, que ben coñeces, sobre as edicións desde a perspectiva de hoxe. Ben, o que si se pode decir é que, tendo en conta o balance xeral da edición en galego e a actuación da censura, que con diferenza sempre en Galiza é o libro máis perseguido. Castelao como autor non é o escritor máis perseguido, porque hai outras moitas obras de Castelao que si circulan sen dificultade a través de importación ou a través da edición, por exemplo, que fai Galaxia, o primeiro libro que publica Galaxia de Castelao, se non me engano, e Os vellos non deben de enamorarse. No, pero publica Os vellos non deben de enamorarse no ano 52. Os vellos non deben de enamorarse, parece. Sí, o primeiro libro de Castelao. O primeiro libro de Castelao editado en Galicia, despois da guerra, obviamente. Bueno, ten dificultades para facer a estrela, porque ya venen varias veces a Magana. Efectivamente. O que é a representación? Sí, es. O que é a representación, unha vertente, pero que é a edición do libro, que é o primeiro libro de Castelao editado en Galicia despois da guerra, e Os vellos non deben de enamorarse, do ano 1952. E o primeiro libro de Castelao que circula legalmente no Estado español despois da guerra é unha importación que fai o Teiza, que é un importador de libros, da versión en castelán 50 homes o de Raes, que sae en versión española con 50 hombres por 2 pesos. Efectivamente, esos son os primeiros libros que circulan. Galaxia despois vai publicando máis libros de Castelao, sobre todo de orde literaria, sen dificultades, fora o caso Escolma Posible, o que me referirei un pouco máis adiante. Si ten dificultades, por exemplo, Galaxia, cando publica Cousas da Vida, a serie Cousas da Vida, cun tomo en concreto, que é o tomo número 6. Eu non sei, habría que comprobarlo, Miguel Anxo, pero eu penso que efectivamente. Sí, sí, é dicir, hai uns dibuxos que son suprimidos para sorpresa de Galaxia, porque tampouco veo un motivo objetivo para que eses dibuxos teñan que desaparecer. Pero o que eu decía sobre a depuración dos libros, habría que comprobarlo. Pero eu penso que nas reedicións posteriores dese tomo sexto de Cousas da Vida, inda se está a distribuir a edición mutilada, non a edición que originalmente pretendía publicar Castelao. É dicir, falábase antes, é preciso, isto é memoria histórica, é preciso restaurar aqueles libros que no seu momento non puderon aparecer como o seu autor desexaba que aparecese. Hai varios casos, mencionou Miguel Anxo, ao principio, o caso das Morgas. Ben, as Morgas apareceron originalmente en Buenos Aires, a primeira edición galega sí que sufrira unha poda, e o caso de a versión en castelán de As Morgas, La Parranda, cando xa aparecera tamén en Buenos Aires, pero cando aparece reeditada en España por Júcar, esa edición aparece depurada tamén, e o caso de Xente Olonse. Pero hai libros que ainda están pendentes
a súa restauración. Por exemplo, hai unha colección de contos de Celso Emilio Ferreiro que ainda hoxe non se publica como Celso Emilio a concibiu no seu momento. Xa digo, sempre en Galiza é o libro máis perseguido pola censura. E ten ese triste mérito, ten esa penosa condición, e polo que decía antes moi ben Miguel Anxo, porque se converteu, bueno, fálase efectivamente, fálase tópicamente de que efectivamente era a Biblia e o réxime que xa digo non recitaba Castelao, o que si pretendía era ofrecer unha imaxe nesgada de Castelao, fundamentalmente como humorista e como artista, e dentro da arte máis como creador plástico que como creador literario. De feito, o pensamiento político de Castelao, unha edición da cal o responsable real non é o que figura, que é Alberto Míguez, sino que é Isaac Díaz Pardo con Luis Seoane, o que pretendía era combater unha campaña que estaba perfectamente deseñada nos primeiros anos 60 para apropiarse de Castelao, para tratar de facerse con Castelao desde esa perspectiva. O libro, en ese sentido, acadou o seu obxectivo porque a campaña fracasou, a campaña deseñada polo réxime. O que sí se percibe a través da lectura dos informes, que están todos, é dicir, ninguén se encargou de facelos desaparecer no seu momento, está todo ben guardadiño cos seus respectivos expedientes. Como se arquivan? Pois do seguinte xeito, é dicir, cada obra ten un número de expediente, ese expediente contense nunha carpeta e as carpetas contéñense en caixas. Sí podo decir por experiencia que non a administración, senón persoas directamente vinculadas con algunhas obras, fixeron desaparecer algunha documentación. Sí, porque teríase falar en concreto do caso dunha persoa de Pontevedra, da cal non vou decir agora o nome, porque xa está falecida. Pero eu teño serias sospeitas de que esa persoa, por intereses persoais, fixo desaparecer un expediente relativo a él, é dicir, valeirou o sobre onde se guardamos o expediente. Todo isto está onde ten que estar, no Archivo General de la Administración en Alcalá de Henares, que é un edificio arquitectónicamente impresionante, porque é inmenso, por outra parte por a súa funcionalidade. Como arquivo ten que estar diseñado fundamentalmente para guardar de forma cómoda material. Entón, o que quería chegar é que nos informes dos censores o que se percibe é que Castelao é un persoeiro que figura como unha especie de lista negra. É dicir, os censores teñen unha relación de persoas que son perseguidas especialmente polo réxime. E por que? Pola súa especial significación durante o tempo da República, sobre todo na Fronte Popular, pola súa actividade durante a guerra, e tamén porque non se esquece, senón que ten moi presente a súa condición de ministro do goberno Jirado en 1946. Entón, a partir diso, todo o que ten que ver con Castelao se escruta de xeito especial. Sería interesante, que está por facer, sería interesante precisamente elaborar, para iso comprometo a Fundación, elaborar unha monografía sobre a trayectoria da producción de Castelao durante o franquismo a partir destes materiales. Está feito a propósito de Escolma Posible, eu fixen un artigo, está feito a propósito de Sempre en Galiza, pero habería que completar esa imaxe de Castelao tendo en conta
esas fontes primarias, porque a verdade é que Castelao, por la súa especial trascendencia, converteuse nun personaxe lendario, aparte, xa non mito, senón lendario, aparte desa anécdota que eu comentaba ao principio da miña intervención sobre esa suposta edición das obras completas de Castelao publicada na Habana con prólogo de Fidel Castro, nada menos, iso é algo que circula por Galicia no ano 1965. É dicir, Ramón Piñeiro fai seco diso que se está a propalar entre nós nunha carta a Francisco Fernández Leo. Xa el sospeita, bueno, por seu aspecto descomunal, xa el sospeita que non é verdade. Pero hai outras dúas anécdotas, son dous comentarios que eu lin na monografía de Carlos Fernández sobre Castelao no franquismo, que é un xornalista de Galicia. Inclúe aí dous comentarios. Un de Juan Aparicio, que fora director general de prensa, director general de información e director del pueblo, enemigo acérrimo do grupo Galaxia, foi o que dixo de Piñeiro que tiña falta de ortografía na alma por traducir Heidegger para o galego. Entón, decía Juan Aparicio, atribúelle esas palabras Carlos Fernández, decía Juan Aparicio que sempre en Galiza era el sumo del veneno separatista. E por outra parte, Carlos Fernández tamén nesa monografía atribuíalle a un ministro da gobernación de Franco estas palabras: mientras haya ejército, sempre en Galicia, o título en castelán, sempre en Galicia, no se publicará en España. Eu tratei de documentar eses dous testemunhos, mas non o consegui. O cal quere decir, en todo caso, que efectivamente sempre en Galicia, por lo que decía Miguel Anso, era unha obra, xa digo, ten o triste mérito de ser a máis perseguida, desde parámetros objetivos, de ser a máis perseguida polo regime. É dicir, era un anatema para o franquismo. Conto unha anécdota das poucas veces, dos poucos exemplares que conseguían entregar polo porto de Vigo a través da ruta vasca. Pasábanse, como eran poucos exemplares ao comezo, pasábanse a persoas, pasaba ya Teresa, a irmá de Castelao, e daban yo mellor unha semana para ler, porque xa estaba alguén, tiñan xa unha quenda de listaxe para que yo pasaran a alguén e que poderan ler. Entón, había como unha especie de organización para que fora pasando de man en man, ou chegase a Piñeiro, ou Álvaro Gil, ou que sea, e que se empregaba. Contábame Fernando, que era estaba no instituto, e un profesor del noso instituto colleu, entregou e dixo: toma, leo sempre en Galiza e que non se entere teu pai. Quero dicir que el mesmo, a ver, houve un esforzo por parte de algún de que chegase a certas persoas, e inda que se intentou coutar, pois algúns privilexiados pois puderon accedelo con esas lecturas aceleradas. Bueno, temos palabra a Di. Hola, Airo. Se me escoita? Sí. Sí. Bueno, dado que nos convoca aquí unha exposición de fotografía da repatriación dos restos de Castelao en Compostela, quero facer referencia á exposición porque se me plantean algunhas dúbidas. Unha é si ese documento de incautación o que fixeron referencia agora os ponentes, si todos os bens foron devoltos, se foron restituídos á familia de Castelao en ese documento de incautación, porque se aparece na prensa a devolución dun cadro despois de 86 anos a unha familia que fora un cadro incautado polo franquismo. E tamén quero saber si hai algunha reivindicación por parte de Rianxo para devolver tamén os, porque foi moi contestada ao enterramento de Castelao en Bonaval, ¿no? Quería saber si isto sigue en pé, si hai alguna reivindicación para volver a colocar os restos. Non sei se quería ser enterrado ali Castelao, ¿no? Toda esta cousa, toda esta polémica, en que quedou ao final? Esas son as minhas preguntas. Por lo final, que está aí San Carvalho e Enrique Acuña, con respecto á exposición. A ver, o Castelao dixo en algún momento, escribiu, ¿no?, que quería reposar en Pontevedra,
porque que estaba o seu fillo enterrado aquí e él querría enterrarse en Pontevedra. Precisamente unha das polémicas que hubo durante, bueno, cando se decidiu onde se iba a enterrar, había Rianxo, que reivindicaba evidentemente por ser o pobo do seu nacemento, Pontevedra, porque él dixera que quería quedar en Pontevedra, pero chegou ao consenso de que fose Santiago. Eso é o que hai con respecto á incautación. A incautación do que foron bens artísticos, eses bens meteros en caixas e trouxeronos en depósito judicial ao museo, pero non para ser exhibidos no museo nin para que formaran parte do depósito. De feito, non se registran con número de registro o ingreso dos bens incautados na casa, que eran, repito, son os artísticos. Non se registran hasta o ano 51, que unha vez morto Franco, Castelao, despois de moitas peticións por parte do museo e de outras personas de que eses bens tiñan unha importancia capital, tratado evidentemente desde do punto de vista artístico, non político, que só deixaba moi claro o réximen, que había que separar a figura artística de Castelao de a política ou da literaria. E neste caso eses bens artísticos, como digo, foron entregados aquí para a cosa. No ano os responsables do museo pedían porque ten interés para o museo, poñen como exemplo as pezas que se exhibían nas salas. Entonces solicitan que o Estado se quede con eses bens en pago dunha posible reivindicación da multa que estaba feita, que estaba sin pagar e que non vían a forma de que fora a ser pagada. Entonces había esa fórmula que o Estado incautase para sí os bens en pago a unha parte. Evidentemente a conta fixeron a súa maneira, porque dos 75.000 pesetas da multa, pois valoraron os bens como en 3.000 ou 4.000, quero decir. Entonces o que é os bens artísticos estuveron hasta o 51 aí no limbo, non se utilizaron e non se puxeron tampouco, non nos consta, hasta o 69, que é cando se pon a primeira sala de Castelao, a primeira sala monográfica de Castelao. Seguían as pezas expostas, as estampas que eran depósito de Castelao e estaban incautadas tamén. Con respecto ao resto de bens, é bastante curioso cando lees o expediente, que ademais está publicado por García Lago e están reproducidos todos os documentos. Entonces é moi curioso porque aparecen, por exemplo, hai unha serie de pezas de plata que aparecen aparecen numeradas. Entón, hai unha alegación de Clemencia Pereira, que é irmán de Virxinia, da muller de Castelao, e di, no, é que eso é meu. E os mobles, que tamén di, é que eso é meu, porque como vivía enfrente, era como se vivía na mesma casa, alegan e danllas a eles. Esas pezas non eran de Clemencia, eran de Castelao, porque hai na prensa, cando Castelao casa con Virxinia, o típico que había en aquel tempo, que es que aparecían regalos de boda al matrimonio, fulanito que regala tal. Entonces ves, as descripcións son exactas, as pezas que aparecen na incautación, no primeiro inventario de bens. Entonces hubo cousas que foron rescatadas por Clemencia, por exemplo, unhas estampas xaponesas, e dice, hai unhos dibuixos de chinos. A ver, Clemencia sabía do valor de esas pezas, porque Castelao as comprara durante o seu no ano 29, comprou unhas un pouco antes, cando estuvo con Iglesias Vilarelle, que foi a ver a vista a Burdeos e tal. Sábese que comprou. Vilarelle tamén era un apasionado da arte xaponesa, hai un libro moi caro que o compra Vilarelle para que Castelao pudera consultar, porque Castelao nunca tiña sobra de cartos, ¿no? Entonces esas estampas rescatas Virxinia, hoy Clemencia, e esas estampas eu estou convencida que son unhas que están no museo, que ingresan, que se entrega Iglesias Vilarelle. Entonces unha serie de cousas que se foron que a familia recuperou e outras que non. Non sei que estuvo a casa precintada e os
como os muebles en deposto, pero non che, o sea, eu sei, puden identificar o que foi o que veo o museo, pero non o que puido recuperar a familia, que creo que debe ser moi pouco. En parte conto isto antes, unha parte final, unha pregunta que facías, Natalia. Un dos grandes éxitos da Liga Regionalista foi a que consigo a crear unos símbolos nacionales. En 1991 crea o seu Panteón de Galicia para trasladar o resto de Rosalía. En 1891 Murguía deseña a bandeira galega, e antes, despois vai aparecer o himno galego, e pouco a pouco Galicia foi construindo uns referentes que constituen que son uns símbolos. Entón, se primeiro se enterrou a Rosalía, despois enterraron a Brañas, cando hai que traer os restos de Castelao, como pervive a súa irmá, que é Teresa, unha irmá que vive de Anxo, o Parlamento, tomando unha decisión, falou con ela e preguntoulle se lle parecía ben, porque había polémica se tiña que ver ou non, e ela, co seu abogado, que naquele momento era Xavier Baltar, pois decidiu que os restos podían vir. Entón, digamos que doulle certa autorización. Mesmo podedes ver na exposición o momento en que Teresa, pois, fina xa morrera, está asinando a acta de recepción do museo. Pero as outras preguntas, pois, xa que temos o privilexo de ter o comisario e o autor das fotos, pois pode complementarlo despois. Eu non me acuerdo moi bien que se iba a decir, pero vale. Con relación a obra sempre en Galiza, que creedes, antes citaxedes algo, que é unha obra separatista ou federalista, como creemos algúns? É unha maravilla. Sempre en Galiza é unha maravilla. Hai que ter en conta que é un libro que nace desas circunstancias de que se escribe en momentos puntuais, lugares sempre fora de Galicia, sin ter toda a documentación, supoño que co desgusto de perder a guerra. Pero para min o gran mérito de esa obra é que a memoria de Galicia é a defender os dereitos de Galicia, e eu creo que ainda que él quere ser independentista, sabe que non é un camiño viable e abre a liña federal, que é a máis exacta. Entón, ese confederalismo creo que é unha aposta, e creo que esa é a gran vivencia dese libro, porque se fose un libro que mirase para o pasado, e antes citei aquela frase de que quero arquitectos, creo que de cara ao futuro, soñando nesta República Federal, hai que chegar a ese proxecto confederal, e Castelao aí deixou unha pedra posta, e é unha pedra que a xente mesmo lle ten medo, porque mesmo cando falas en Madrid, ainda que se chame Partido Socialista ou Federal, ou todos eses, a palabra federalismo sigue lles asustando. Entón, Carrado tamén tiña unha frase que era: o problema non é o separatismo, senón os separadores, e os separadores son eles. Entón, pero creo que é unha gran proposta para integrar a Portugal, para soñar un futuro federal, e aí tamén deixo posto eso. Pero é un libro de moitas leturas, donde depende o parágrafo que collas, pero eu creo que é un libro cheo de futuro, por eso estamos falando. Bueno, algunha palabra máis? Pois estamos perfecto con o tempo, así que vamos a facer a visita guiada á exposición con o fotógrafo e o comisario. Pues, moitas grazas.